Hola a todos, que tal? Feliz Día das Letras Galegas e benvidos outra vez, agora sí, de verdade, ao Twitch da CRTVG, no reto de Gucheu, porque comezamos hoxe. Nada, que me puxe un mega nerviosa con esta conta atrás, o sea, mi madrilla. Bueno, pois nada, brevemente, hoxe estreamos o reto de Gucheu, que consistirá en que cada luns teremos un convidado diferente para poñelo a prova, ver que tal está co galego, e de paso, pois, saber un pouquiño bueno, da súa vida, da súa traxectoria, bueno, do que nos queira contar. E hoxe inauguramos o reto de Gucheu con Brais de Val. Hola! Aí está, hola, ¿qué tal? Aí Pensaba que era estamos. o muñeco ese, estaba diciendo, estou cambiado. ¿Qué tal? ¿Cómo Sí. estamos? Hola, Que un placer estar tal? aquí. Cuánto tempo, É increíble que estea máis nervioso por isto que cando estou na tele, pero estou un pouco nervioso, pero bueno. Sí, ¿Qué eu tal? tamén, porque Sí, verdad? Vaya dous. é Madre raro. mía. Sí, Bueno, é viches que mundo complicado. máis bonito teño. Si eres a nova Ibai galega, o sea, Sí, madre mía, co logo sí, da sí. TVG en LED, chaval. Buah, madre Dios. Mola moitísimo. Eu creo que por eso me puxen nerviosa, por eso pola conta atrás. Si a conta atrás puxenme nervioso a mí tamén, Sí, cuidado. Sí, sí. Madre mía. Ai, Bueno, pois xa pois estamos. hola a todos. Hola a todo o mundo que está vendo isto. Que me contas? Bueno, para quen non coñeza a Brais, imos presentalo de forma decente. Brais do Vale, compañeiro noso da Galega, está no Malicia Noticias e decidiu deixar o Malicia Noticias por estar Sí. hoxe aquí con nós. Bueno, Básicamente. cuidado, Sí, hoxe onte foi o meu último día no Malicia Noticias e nada, agora a seguir unha exitosa E nada, vida por aí en adiante. Twitch. Exactamente, sí, a No, vivir de pero Twitch. tú sabes que só lo ves hoxe, non? Non me digas. Ai, Dios mío, que xa lle dixen ao xefe que non volvía. Ai, pois pues agora apáñate. Bueno, pois nada, para o supermercado iremos. Nada, non sei. Queres me contar algo máis? Como celebraches o Día das Letras Galegas? Pois celebreino fantásticamente traballando, Foi un gran día, traballando todo o día e nada. O sea, que queres que celebre? O sea, Non sei, botamos unhas bombas na miña casa mentre poñemos unha sí, musiquilla e sí, e, que guai. e tocábamos a gaita e estuvo guai. O sea, celebramos así moi galaico todo. E despois compraches todo eso que estás aí detrás, non? Bueno, gustaríame tamén falar un pouco disto, grazas por sacalo. O sea, aquí temos un fantástico hórreo de madeira, que é a bandeira galega, e un cinturón de WWE, que non venga nada, pero fai gracia que te aí. E aquí temos un fantástico póster panel acústico de Bernardino Garrido, que é coñecido por todos na TVG, e, bueno, é o meu ídolo persoal e gustaríame que estuvese hoxe aquí. Eu quero... vale, por nada, xa o invitaremos para a próxima. Boa, se podes invitar a Bernardino para o Twitch, sería fenomenal, Sí, O sea, sí. por favor, Eu, intentadio. eu quero un couso deses tamén. Eres... Sí, Ainda que muller. neste fondo non me pega moito, porque é así minimalista, pero bueno. Bah, pero Bernardino Garrido pega en todos lados, o sea, non... Pega ele e pega os demais. Ai. Xa. Bueno, pois nada, pois se queres imos empezando co reto do Digucho eu xa, porque como estás pouco falador... Se non me dices, se estou falando No, todo que o tempo, va, falei o logo... 99% do tempo. A ver, pues ti solo A dixeches, que ver, tal? E en que plan, queres facer? Que dixécheme ti a queres... min, Brais, que tal? E en plan, venga, Brais, fala ti media hora e venga, Claro, ale, e claro, alegría. claro, porque eu Conta-me ti, Esther, que tal? Como celebraches ti o Día das Letras Galegas? Gostaríamos saber un pouco da tua vida tamén. traballando tamén. Joder, está moi Xogando pouco digo eu, faladora, tía. que ia facer eu o Día das Letras Galegas? Que foches pola rúa corrixindo a xente? E tocando a gaita cunha bandeira así, fun Que así. guai, tía, como a Sí, nós. Ostras. sí, sí, e botamos tamén unhas bombas. Fuá. E pouco máis, esa E foi a... anduvestes en Vesta, por aí. Sí, tamén, Eso é tamén. moi galego. Eso está moi ben. Nada, logo recompilamos unhas cuantas palabras bonitas do gallego. Ah, moi A ben. xóuxera, Oh. volvoreta. Eu sempre digo totalmente, o sea, todo o tempo estou usando esas palabras. Eu digo a miña nai, hola, bolboreta, que tal, así, son palabras, lusco-fusco, lixapren, son cousas que Sí, os sí, galegofalantes decímolas constantemente. Está moi sí, guai. sí. Sí. Eso fixen. Bueno, non nos Bueno, quedamos que veña, vale o último día aquí, fora coñas, imos empezar en serio, que Veña, va, estamos un poquiño... juguetones, non? Sí. Fálame ben normativo, Bueno, disculpe. que imos Sinto empezar moito. xa. Non volverá a ocorrer. Agora estamos en serio. Vale. Veña. A ver, a movida do reto é que eu vou ir facendo preguntas, ímolas ver en pantalla,
pensas, podes meditar en alto a resposta e logo compartimos se acertaches ou non acertaches. Non van ser todas seguidas, isto vai ser ao largo do directo. O sea, Así que van facer preguntas e eu vexo aí na pantalla e, sí, bueno, e dicirme unha opción. pero preguntas sobre... Bueno, vexo primeiro e xa me enterarei como é o funcionamento. Exacto. Non ten ningún problema. Vale, pois comezamos ca primeira pregunta. Leme non significa A, temón. B, estou inventando as letras porque non hai letras. Xuízo. C, suave. D, o contrario de non me leas. A ver, pero vamos a ver. Igual non nos entendemos ben aquí cando Preguntas sobre o galego. Xa che dixen que eran moi difíciles. Bueno, xa, pero a ver, non sei, pregúntame que significa branco, tía. A ver, leme. Sí. A ver, pero pensa, eu que sei. Vale, tranquilos, vale, que me puxo nervioso. Vale, o contrario de non me leas é si me leas, por tanto, leme, claro. Vale, perdón, é que xa me puido unha presión. Pero leven a pregunta. Leme non significa... Madre mía, que me estás liando, tío. É que é unha doble negación. Vamos a ver, leme. Isto é como na ESO, que chas enredan tanto que logo pensas que... Madre mía, pero aquí isto é o Celga 7, tío. Vamos a ver, o contrario de non me leas... O contrario de non me leas é leme. Sí. Pero leme non significa... O sea, léame significa leme. Buah, madre mía, mi vida. A ver, pero... Leme non significa... Estás dando moitas voltas solo a esa. Pero non me podes axudar, non sei, non podes dar unha pista ou algo, non sei, non teño como din do 50% ou algo. No. Non tiñamos isto preparado. Non teño como din da chamada, vale, pois non sei, leme non significa... Bueno, si queres, podes chamar, se tens o contacto, a alguén da Real Academia Galega, así que... Pois sí, mimamente vou chamar ao meu amigo presidente. Vale, pois non sei, vou dicir unha aleatoria, que non o sei, o sea, que me acabo de... Suave? Resposta correcta! Sí, Galicia! Espera, que se marque, que non se está marcando. Bien, perdón, Outra total, non teño nin idea, toma. Guau, é que eu dixen que non vai acertar, pero dixeche la voleo. No, sí que o sabía, O sea, era unha broma, sí que sabía, evidentemente, que leme significa suave. Pois... Sí, non sei. Non, que o sei perfectamente, claro. O sea, eu entendo que todo o mundo sabe iso, non? Pero explícayo. No, explícate. O sea, non faz falta tampouco. Pero por que dixeches esa resposta? Eu agora explico todo. Bueno, porque leme non significa suave, evidente. O sea, ti disme, leme non significa suave. O sea, porque sí significa temón, xuízo, ou o contrario de non me leas. Iso todo non o significa. Pero sí significa suave. Leme é un sinónimo de suave. Vale, a ver. Básicamente, non? Leme, que por certo é con E aberto, porque eu antes tiña dúbidas, excepto cando é o verbo ler. Ler, leme. Pero se non é leme, é temón, é xuízo, pero xuízo en plan... este home ten moito leme. Pero non de xuízo de ir ao xulgado. Porque de xuízo de sentido común. Estivemos ríndonos bastante porque eu pensaba que era tamén do outro. E logo, tamén é o verbo ler, en plan leme. E nada, que suave sería lene, non leme. Madre mía. Sí, evidentemente, claro. Quedou claro, non? Sí? Non, xo tiña de antes, sí. Vale. Se acertei significa que son... Bueno, son 10 preguntas en total. Entón, nada, tens que aprobar. Se non aprobas, non sei que pasa, pero... Bótame da galega. Mañá xa non vou traballar. Vale, pois nada, pois un placer. Onte despedironte do Malicia, e hoxe xa sería despedirte da corporación en sí. Así que, bueno, sen presión, pero para que o saibas. Bueno, xa non contaba de chegar hasta aquí, quero dicir. Xa non contaba de botar tanto tempo, así que... Bueno, pois antes de seguir cas preguntas, a ver, que máis me contas? Que antes estábamos falando que non sabemos nin de onde eres. Ni falta fai. No, é que, de verdade, estábamos dicindo onde é, Brais? É que, sabes que pasa? Que a min gusta... Vamos a ver. A xente non sabía de onde era. E moita xente pensaba que... Teñeme dito que son de Lalín, de que máis? De Lugo, de Pontevedra, de Melide... Agora...
É cando dices un catalán. Bueno, no, pero fíxeme tanta gracia que ao primeiro a xente confundíame de sitio e eu, pois, decía, no, son de tal sitio. Pero agora como que xa me fai gracia que cada un pense de... Sabes, que non se sepa de onde son. Evidentemente, nada que investigues xa Entón sabes. non o queres dicir, non? Brais do Val é unha persoa que estará no corazón de todos os galegos. Alá onde haxe un galego, estará Brais do Val, non? Aí pertenzo ao corazón dos galegos. No, a ver, pois non sei, son preto da comarca de Santiago, son. De Santiago de Compostela. Pero non me estás respondendo a pregunta. Ensino cho DNI, Esther, que eres? O sea... No, pero eres de Santiago, entón. Sí, podes decir que sí. Vale. Vale. Bueno, Despois, vai me amenazar á casa. Eu non digo onde son, que queres que me mate. vale, mira, están dicindo aquí que de la linxa che digo eu que non. Hello. Están dicindo Xanguef. Xanguef di que non son de... Xanguef Xanguef conozco tamén. É que non lle estaba facendo caso aos comentarios, perdón. Claro, hai que facer caso aos comentarios, Esther, porque... Claro. máis atenta, claro, é que eu... Bueno, pago eu tamén, non te preocupes. Como en directo, Un saúdo á xente que nos está vendo, a Mungoche, a Juanca, a Rarefi, a Nachus, a Javier, a todos. Aí xa está. Ti fai como bueno, gallo. nada, xa presentas tú, non? Sí. De feito... Bueno, pues veña. No, xa está, home, veña. Bueno, é que antes de seguir quero que a xente saiba un pouco máis. Bueno, eu, porque, vale, xa sabemos que Brais é da comarca de Santiago. Ah, sí? Son recanteiro da comarca de Santiago, sí. Sí. Bueno, que non sei, a túa trayectoria profesional, que estudaches, como chegaches ao Galicia Noticias. Bueno, mi madre, ti, que Son moitas preguntas, contestas que queiras. A ver, eu fago unha breve análise, se queres. O sea, eu estudei Administración e Dirección de Empresas, sí, depois fixen un máster en Marketing e Comunicación e, bueno, empecé cando estaba en terceiro de carreira, pois dime de conta que realmente... O sea, empecé a facer vídeos e tal, e vin que me estaba gustando, pero xa me parecía un pouco tarde. Perdón, aquí que tes cara de ser de Silleda. Sí, son de Silleda, sí. O sea, non o quería decir, pero sí, son de Silleda. En serio? Sí, son de Silleda, sí. É porque non o querías decir e ahora sí. Sí, no! Ves, a que mola que se confunda a xente. Está guai, tío. Pero, co que mola dicir de onde eres? Eu estou todo o rato con Berín. Sabes, pero é que todo o mundo faz. Viva Louro! Viva Louro, No, pero é que todo o mundo que vexo na galega, ou, bueno, na galega ou na vida, en plan, está super orgulloso, eu tamén estou orgulloso de onde son, pero sempre din de onde son e en plan, foi que sei, tío, pues ti de Berín, Belén de Louro, que sei, cada un como que é moi... E eu, pois, son do mundo, non do universo, o sea, eu ao revés da xente normal. Se a xente normal di de onde é e está super orgulloso deso, ao revés. Eu, en verdade, tampouco dicía moito de onde era. O que pasa é que, non sei, en algún momento empezamos a dicir con que estar de Berín, sempre estamos agora con iso. Pude cho orgullo de berinés. É berinés? Dice berinés? Sí. Sí, non? Vou berinense. Cuidado, non o sabes. Cuidado que non o sabe. Non viches o último, digo eu, Brais. Non me invitarades. Convidadesme, sabedes como son? Viches o último, digo eu. Porque no. o dixen. Non me digas. No. Eso demostra que non me o digo eu. Sí, co vexo, o sea... É que vas suspender hoxe. Pois eu levo 100 de 100, o sea, permíteme que che diga, pero a ver, vexo... A ver. Vale, pois imos casi. Vexo digo eu de vez en cando, porque me parece un gran programa e unha gran iniciativa que estás facendo. Eso sí que digo en serio. Pois veremos se a partir deste test queres velo de vez en cando ou sempre. De momento levo 100% de resposta. Segunda pregunta. Sí. Venga. Cal destas é incorrecta? Foncha, concha, roncha, troncha. Síntome un pouco como no Quen quer ser millonario, Claro, é que sabes que pasa? O sea, eu de primeiras diría concha porque en galego dice cuncha, ata onde eu entendo. Pero, igual concha significa, pois non sei, pata dunha mesa, ou quero decir, igual ten outra acepción que eu descoñezo, claro, non sei. O sea, roncha seguro que sí. Por exemplo. Vaya, xa se me rompeu a concha da mesa. Por exemplo. A ver, quero decir que igual ten unha acepción descoñecida que eu non sei... A ver, roncha seguro que sí, porque é cando che proe, cuidado, a pele, tes esas feridas, non? Foncha e troncha non o sei, non teño nin idea, pero, bueno, eu non sei, eu digo concha, o sea, que é cuncha en galego, non? Eu vou con concha a tope. Pois non. Ímolo ver aí. Me cachis. A incorrecta é troncha. A ver,
Foncha é ser presumida ou tamén pode ser que está algo baleiro. Sí, Concha, que é o que dixeches tú, claro. pode ser concha ou cuncha, tanto dá. Me cachis. Allá Roncha por aí. é eso que dicías de cando che sae así algo na pel. E troncha non existe. Polo tanto, tampouco existe troncharse. Podemos dicir esmentrellarse, escarallarse, pero troncharse non. E partirse de risa. Podese dicir, Esther. Depende de se o queres dicir ben ou mal. Claro. E se eu quero dicir ben, como se di? Esmendrellarse. Entre varias. A mí non vou traballar máis nunca. Madre mía, perdón. Bueno, pois nada, xa non levas... Sí, non vou seguir por aí. Xa non vas ao 100%. Bueno, teño un 5 que tampouco está tan mal, o sea, con este nivel de En nada xa estar no 0. A ver, é que teño que dicir que tamén fortes un pouco con maldade, é que isto, a ver, isto preguntas yo ao que fixo o dicionario e non o sabe tampouco. O que fixo o dicionario? Pois un día escribir o dicionario e dixo... Claro, pois un paisano, claro. Non existe. A ver, non sei, a mí parece un pouco complicado, pero bueno, non pasa nada. Xa está, credes que quede como un... Bueno, tranquilo. A ver, preparaches... que é iso? Concha é un hipocorístico. Concha é... Ves? Concha é veciña de Miguel. Bueno, perdón, agora xa falando en serio, que empecé moito de coña, se podo un segundiño solo. No, bella, dalle. No, nada, simplemente mandar un saúdo á xente de Twitch en galego, que hai moitísima xente que fai contido tamén en galego en Twitch, e hai unha plataforma que se chama Twitch en galego que leva traballando moito por isto, entón, bueno, gustaríame mandar un saúdo e recoñecer o traballo que fan, e xa está, o sea, simplemente... Vale, saúdos a todos. E a ti tamén, que tú tamén faz Twitch en galego. Tamén, si, saúdome a mí mismo. Grazas. Vale, pois nada. Preparaches o que che dixen? Sí, o sea, teño varias expresións. Basicamente preguntei a miña nai. Espera, que o vamos a explicar. Pedille vale. a Brais que me truxera unha... Claro, pero que como non nos dixo onde é... Eu dixenlle a Brais. Trae unha expresión, un refrán, unha palabra, algo típico da túa zona. Pero claro, como é da comarca de Santiago... A comarca de Santiago é unha zona. Pois... poderme traer cualquera palabra do dicionario, basicamente. Pero é a palabra ou expresión? Valen todas? O que tú queiras. A ver, bueno, aquí miña nai pasoume aquí unha lista... Espera. Sí. Vale, perdón. Partirse de risa sí que vale. Madre mía. 3 horas máis tarde. Claro, eso acordouche ti, verdad? O sea, acabo de acordarme, ó. Claro. Claro. O comentario que lin antes, que Concha é un hipocorítico, é o diminutivo ou nome cariñoso de alguén. E xa está. É que me van vindo así os pensamentos. No, está moi ben, porque aparte notase que che sai a ti de dentro. O sea, sí. A sabedoría. Sí, dixo, de verdad. Fixaxe moi ben, Esther. Sí. Douche parabéns. Vale, deuche tempo a pensar de onde eres xa, para dicir unha frase. Da comarca de Santiago. Isto todo fago eu para darche tempo. Digoche a frase. Sí, pero dime de onde é. Da comarca de Santiago, pero que máis queres saber? Digoche a miña dirección esa. Non, pero eu non che digo son de Ourense, eu son de Verín. Bueno, pois son de Santiago Centro. Eu da Catedral. Eres de Plaza Roja. Son da Plaza do Obradoiro. Vale. Iso é máis zona bella, máis que centro. Para mí o centro é Plaza Roja. Sí, bueno, tamén é verdad. Sí, son da zona bella. Pero xusto no meollo da zona bella. Vives na Catedral. Sí, efectivamente, é unha inversión que fixemos hai anos con un par de amigos e unha gran historia que... Sí, bueno, o mítico de, sabes, que estás e cos colegas e dis, vamos montar un bar, pois nos dixemos, vamos para a Catedral e vivimos ali agora. Está moi ben, moi contentos. Ben iluminada. É que guai agora que o Xacobeo e tal, non? Tedes que estar a tope. Bueno, venos moita xente á casa, a verdade é que nos gustaría un pouco de tranquilidade e de estar máis tranquilos, non, ao noso rollo, pero bueno, está ben, coñece xente nova, está guai. Que guai. Entón, que expresións se dicen pola Catedral, entón? Digo unha, non sei, teño varios. Botafumeiro, por exemplo. Botafumeiro é algo que nós traballamos moito, efectivamente. O sea,
Está moi ben porque ambientas todo, sabes? Cheira todo moi ben e agradecese bastante, a verdade. Estou moi Que contento con iso. guai, que guai. Sí, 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 sí. A ver, digo expresión. Veña, ó. Ai. A ver, o sea, é unha palabra. Podes dicir digo unha palabra. Podes dicir algo xa. Fuxe dai, eso é só da miña zona, non o sei, tío, que non sei se é de toda... É que está poñendo nerviosos. A Vamos a ver, ver. tranquilo. Respira, Fuxe... tranquilo. Vale, Ya está. estou pasando mal. Que pasou? Fuxe dai, nos, pois cando estamos, eu que sei, cando estás estorbando, estás na zona na que quero ir eu, pois digo, fuxe dai, sabes, moi rápido. Ah, Fuxe de aí, quer decir, fuxe dai, apártate, todo non? xunto, como se fora Fuxe unha dai. soa palabra. Realmente é fuxe de aí, pero nós decimos fuxe dai. Fuxe dai. Fuxe dai. Bueno, claro, sí, eu É como non digo lisca, así. É como? como diste? Como lisca ou eu que sei, aparta, basicamente. Eu digo, pero digo mal. Eu digo, sale de aí. Sale, pero sale non é... Este esa digo cho eu. É sai. Digo cho Por eu. eso dixen que eu digo mal. Digo cho eu, amiga. Vale, pois xa nos quedou claro que na Catedral de Santiago din fuxe de aí. Sí. Ves canto Sí. aprendemos no reto do Ves? Digo Chou? Que guai. Bueno, pois nada, feliz ano Xacobeo. Ai, Dios mío, nunca máis vas volver a dicir a palabra. Seguimos con preguntas. A ver se Sí, vas claro. po aprobado ou po suspenso, porque estás aí, Brais, estás aí. Tú eres de sacar boas notas? Se o queres dicir, así non. Sí, no, podo. A ver, sí, o sea, sempre fun de sacar boas notas. O que pasa é que eu son non diría vago, diría eficiente, o sea, eu vou polo 6, 6,5 para darlle un pouco de marxe e non suspender, non vou polo 5 raspado, pero sempre, sí, sacaba 7, e así, o sea, a miña media na carreira é un 7, e en selectividade teño que decir que estou moi orgulloso porque saquei un 11,8, creo que foi, ou un 12, e... No, un 11,5, perdón. Así que nada, aquí donde me vedes, que parezco imbécil, pois aquí un 11,5. Pero gracias a esa gran nota puideches entrar na galega, verdade? Claro, gracias a esa gran nota puiden facer a ADE que tiña unha media espectacular dun 5,2. Entonces foi bueno, decisións que gustaríame decir que son decisións que se toman con 18 anos. Pero por que xa imos ao concurso outra vez? Por Sí, que por que? te metiches, o sea, quero dicir, a día de hoxe mola a túa carreira, pero tamén che mola o audiovisual, ou quero dicir, Queres que che conte a historia brevemente? querías te meter en audiovisuais? Non sei, dime. No, o sea, a min daba má nota para facer audiovisual, para facer xornalismo e para facer seguramente cirurxía en Somalia, o sea, dame para todo o que quixera. No, ibas por ciencias, senón non. Porque eu tamén saquei boa nota, pero en latín e historia da arte e esas cousas. Pero eu saquei, o sea, eu fun por ciencias, pero tamén fixen economía aplicada ás ciencias sociais, na selectividade, e sacara un 9 ou algo así, entón eu tiña, sabes, pero para un medicina multiplicador... eso nada. Pero tamén fixera dibuixo técnico e sacaron 10, quero dicir, sacara boa nota nas específicas, o cal facía que se me hinchara moitísima nota. Básicamente, que me estou indo... Mira, está che findo, agora non estuda ningúns guións. Bueno, esa é unha persoa que o pobre, bueno, bastante fai con saber onde traballamos todos os días, é un compañero meu de traballo que seguramente mañá non volva. Mira, que te estás boicoteando. Sí, seguramente nos estean vendo agora mesmo no Malicia, que son eles moi graciosetes. O sea, eu non sabía que facer cando tenía 18 anos e preguntei a orientadora de estudos e basicamente a todo o mundo lle dixo o mesmo que se non sabes o que facer fai ADE, que ten moitas saídas, entonces a metade da miña clase meteuse en ADE e acabamos todos ali estudando e en terceiro foi máis ou menos... ademais. Sí, foi como continuar no instituto, o sea, eu miraba pos lados e tiña a mesma xente que no instituto. Sí, e nada, tuvemos ali en ADE, a mí o primeiro non me disgustaba, eu que sei, marketing e tal, gústame, pero eu nunca soupen que facer cando era neno, o sea, hai xente que ten xa moi claro cando é neno, pero eu non. E en terceiro así, dime conta que a mí o que me gustaba era o mundo audiovisual, pero xa era un pouco tarde, porque estaba rematando o terceiro e para o ano que me quedaba dixen, bueno, pues vou acabar a carreira. E despois, pues, como non daba un peso por ganar unha vida no audiovisual, pues fixen un máster en comunicación e marketing e, bueno, ao final a vida, pues, eu que sei, levoume hasta aquí. E aquí estás. Sí. No Twitch da CRTVG. Madre mía, están facendo historia, Esther, non estás contenta? Madre mía. Sí, moito. No, mira, que sí, é histórico, tío. Cada vez que miro para o meu fondo, é que bonito é. É que estaba mirando agora todo o rato para ti e agora mirei para min e digo, mira, que bonito. Madre mía. Ibai estaría orgullosa, Ay, sí, Ibai e o Guismicho están na casa orgullosos agora mesmo. Están chorando. Están emocionados. Sí. Parte Guismicho que é galego. Bueno, non. Veña, ímos alá. Non avanzamos.
No, no. Seguinte pregunta. Bueno, perdón polos erros que cometo, vou intentar falar mellor. Sí. No, por cada erro logo quitamos un punto do test. Vale. Sinala a frase incorrecta. 20 veces. Compreiche un chupete. Téñote na axenda. Non te chegou o champán. Pua, Tac, tic, tac. sodes moi mala xente, de verdade. O sea, vamos a ver, 20 veces, iso está perfecto, está espectacular. Iso non hai ningún problema en iso. Vale, descartado. Ben, esa xa non a quero ver máis. Compreiche un chupete. Ten que ser así, porque compreite un chupete, eu a onde eu sei, é inviable, o sea, a todos os... Mas estamos avisando por aquí, bueno, despois xa, ti xa sabes o que vou facer. Compreite un chupete non pode ser. Entón, se compreiche un chupete, teñote na axenda, no, é que non te chegou o champán. O sea, non che chegou a ti o champán. Sí, no, segurísimo, non te chegou o Seguro. champán. Segurísimo. Non terás Segurísimo. tú teísmo ou Teñote na axenda, teñote a ti. No, é que te teño a ti na axenda, teñote. O que pasa é que na miña zona decimos teñote ou teñoche. O sea, na comarca de Santiago, dixe así. No que ven sendo o Obradoiro, decimos así, decimos teñoche na axenda, pero eu creo que é teñote na axenda. Non te chegou o champán seguro. Sí? Pero bueno, eu penso que sí. Vale. Desvelamos? Ou vas facer algo? Que me estás No, asustando. sí, que xa te aviso despois. Vale. Pois aí está. Acertaches, pero... Cantos erros hai nesa frase? Ese non era o trato, Esther. O sea, o trato era eso. Pero bueno, antes de contestarche, gustaríame decir que seguramente que non volvo a Malicia Noticias. O sea, non volvo porque non me valoran, Esther. Gustaríame dicilo abertamente. É un programa... Xa vin onte como te trataban. Totalmente, verdade. A unha persoa con meu intelecto e con miña gracia natural non pode... Con iso notas de selectividade, como nos estabas contando. Claro, eu estou moi cansado xa de estar ali, porque me sinto como un xogador de segunda B que intenta que o seu equipo chegue a Champions, pero o equipo non dá pa máis. O sea, eu son moi bo, son balón de ouro, pero eles non dan pa máis. E estou canso de ter o peso do programa sempre nos meus sombreiros, Esther, porque a verdade é que estou moi descontento. E oxalá poida marchar pronto. É o primeiro traballo que me salga, collo, O sea, pero de televisión ou de reposteiro nunha pastelería, me dá igual, Ou pues de... nada, nunha mercería. oficial. Simplemente quería dicirche iso. É a dimisión oficial de Brais do Val do Malicia Noticias. Non sí, non vou ver máis. Nunca máis no estar en Malicia. Twitch. Sí, estou moi canso dese programa, honestamente. E de verdad, total, isto non o van a ver nunca, podo dicilo así abertamente. E xa está, o sea, estou moi canso de Malicia e xa está. Simplemente quería dicir iso. De feito, vou estar todo o tempo rajando do Malicia, que vou facer? Porque total non va a ver. Vale, xa está, bien. Vale. Bueno, podo aclarar isto? Non, sí, dalle. Nada, que conectaron comigo dende Malicia para facer unha coña, rollo, e que estará dicindo Brais no Twitch da Galega? E vayamos a velo. E querían facer como que estuvera rajando do programa para nada, para facer a coña. A televisión é mentira, amigos, simplemente quería dicir iso. Volvamos, sí, perdón. Está todo pensado menos o que estamos dicindo aquí. O que estamos dicindo sí, aquí. Vai, iso igual tiñamos que ter pensado mellor. Menos as preguntas sí que estaban pensadas. Vale. Venga, o de vamos. non te chegou o champán. Vale. Non che chegou o champán, sería. Claro, pero tú estás focalizando solamente no te. E hai outro erro. Pensa. A ver, vai palabra por palabra. O trato era acertar, Esther. Brais, pero intenta discurrir. Non che chegou o... champán é con N. No. Champán. O sea, champán non se acentúa. Champán non se acentúa. Sí, non o sei. Estou nervioso. Vale. Me cometido el mío. A ver, que champán non é... O sea, é incorrecto. É champaña. Pero sabes o máis forte de todo isto? Que non é que sea champaña solamente. É que é o champaña. O champaña, dice, en galego. Alucina, sí. Tráeme o champaña. Sí. Sona como máis... non sei, o sea... Con estilo, sabes? Traeme o champaña, por favor, camareiro. Que sean 3, non? O máis caro que teñas do champaña. Pois non sabía, a verdade, eso sí que non o sabía. Sí. Bueno, outra cousa que aprendo. Sí, xa ves. Veña, facemos outra. Logo seguimos de charlita. Imos aló, veña, seguinte pregunta. Seguinte pregunta. Cando queiras, No, é que xa mandas tú. Sí, estou mandando demasiado, perdón, é a costume de estar no meu stream. O costume. Sinala a frase bella. Perdón. Non pasa nada. Eso logo xa che pasamos toda... Despois cortádelo todo, non? Isto editádelo todo. Sí, solamente queda, hola, que tal? Chao.
Ai, agora Vale, que dixen chao, logo falamos do chao. perfecto. Sinada a frase correcta. A. Ben, O acento está cara ás as. B. O acento está cara ás as. C. O acento está cara ás as. D. O acento está cara ás as. tranquilos. Deixadme un segundinho. O acento está Tranquilo. cara... No, xa está, esta teño clarísima. O acento está cara ás... no, non a teño tan claro. Vamos a ver. O acento está, iso é o mesmo en todas. Está cara ás as. Cara ás as. Tú Tío, fíjate nas é de frases. Armandolia. Simplemente cambia ao final. Entón pensa que son esas palabras. No, xa está, é a segunda é a correcta. A segunda é a correcta, o sea, o acento está cara ás as. As, sabes? E leva til para distinguirse do outro as. Que sí, que é esa. É que, tío, vamos, Sí! vamos, Galicia, aí a tope. Cual dixeches? Cual dixeches? Dixen esa, toma. Sí, No, non sí, dixeches a esa! seguinte pregunta, vamos alá, toma, aí, bien, esa, a terceira, o acento está cara as. Toma, dixeches que estaba ben, levo 3 ben. Sí, Ai, que sei que son un desastre. diccionario andante, de verdad. Vou dimitir. Vou dimitir. Moitas No, grazas, Esther. isto foi fallo meu, porque eu estaba xa sentindo toda che de razón, pero porque No, eu tiña anotado noutra orde. Entonces, claro. mi madriña, que non volvemos, Esther, non volvemos. Non pasa nada, pero agora ímolo explicar para que a xente, pois, Vale. entenda. Vale. O que é hacia en castelán é cara a. Entonces, se é cara a máis artigo, ese as leva acento, porque é cara a máis as. E logo as de as tamén leva acento. Claro, é que eu pensaba que hacia, o sea, non era cara a, era cara simplemente. O sea, vou cara Claro, ali. eu dándoche razón. Claro, no, si xa verás ti, que risa. Ai, Dios mío, bueno, desculpade. Ai, por nada, temos que pechar o directo. Bueno, mira, chao. Teño que pechar a... Ai, paí, que ben fixeches. Ai, Dios mío, eres terrible. Queres contar algo? Sí, conto eu, queres contalo ti, como queiras, Conta para ver o que contas. Mira que ben nos lo está explicando. Ai, que xa se foi ese comentario. Mira, J. Celaxeiras, que aplaude. Karina Parga, chao. Púxonolo aí transcrito. Cara Pois sí. a máis as. Igual A verdade é que cara explicou moi ben. as. Claro, é que vou ter que traer eu aquí para anotar, así. Bueno, tamén ten razón, Miguel. Quen pon acento mirando cara ás as? Pon mirando cara adiante, evidentemente. O sea, que quen se vai sentar xa, sabes, mirando... Bueno, imos ao detalle. Bien, Estás xulgando o noso exemplo? Non. Inda encima! Asustei un pouco, Inda encima de que che dixo incorrecto cando era incorrecto. Bueno, pero exactamente, eu acertei, non? Vou me quedar con ese... Sí, bueno, ¿cuántas levamos? ¿Cuál era esta? A 4. A 4 será, non sei. Xa fallaches 3. No. Fallei 2. Fallaches 3. No, por cada xenda acertei, né? O de ponche non sei que, non me acordo, un che que dixen antes, acertei, né? Ah, sí. Vai, aí a primeira tamén, así que levo 2. E esta tamén acertei, levo 3. No, esta olvídate. No, esta dixeches que estaba acertada e acertada está. Non me esquezo nada. Non me esquezo nada, amiga. No, levo 3. Ben, bueno, pois non valeu, levo 2 de 3. Vale, Bueno, nada, contáme. queres que te conte? Nada, que simplemente que Sí, non, se non é o contáme primeiro que stream que pasou. facemos xuntos, que fixemos un fará, non sei, 3 meses ou así. E estábamos falando tan tranquilos, o que pasa que tiñamos moito retardo porque a conexión era mala, e de repente cortouse como 10 segundos. Entón eu estaba esperando e dicindo, Esther, escoitasme, Esther, non sei que, Esther, por favor, contéstame, tal. E de repente, di ela, bueno, mira, chao, e colga. Bueno, mira, chao, e colga e vaise. E eu en plan, bueno, e así foi a última vez que falamos xuntos. Sí, hasta hoxe. Sí, nunca máis falei contigo. Non volvimos a ver un do outro. No, nunca máis. O sea, nunca... E, bueno, eu quedei un pouco decepcionado foi. con esa atitude. No, porque eu estaba... Eu chorei A ver. esa noite, teño que recoñecelo, Eu chorei. No.
Ai, Dios mío. Sí. O peor que ti dilo de verdad. A ver, é que non foi así. É dicir, sí que foi así Madre mía. para ti, pero para min foi en plan, quedouse todo parado. E claro, eu dixen, estáme vacilando. Estáme vacilando, eu Claro. falando normal, sin alterarme. Non escoitaba nada. No, eu víate, pero non te escoitaba. Ajá. Entón, era en plan, bueno, tal. Nada, entón de repente dixen, bueno, pues non me vas vacilar. Bueno, mira, chao. E xusto aí volveu a conexión. Solamente se coitou, bueno, mira, chao. Pero o peor de todo é que pechaches o directo. E eu en plan, pero como... Que estrela do audiovisual fai iso? Vamos a ver. Como vou continuar? Acabas de decir, bueno, mira, chao, e cortas, e eu en plan, xa era tarde, e dixen, bueno, pues aproveitando isto, xa acabamos. E o peor é que despois, ahora xa vou contar, teño un Instagram de Esther dicindo, ai, Dios mío, perdona que estaba enfadada, pero dixeronme que non foi culpa túa, temos que volver a facer outro stream para explicar isto. E en plan, Sí. Esther, é 1 da mañán, como comprenderás, vamos para a cama. No, hai que facer outro stream comentando isto, tal, non sei que. E houve que facer outro stream. Comentando non, pedindo perdón. Bueno, Que eu son educada. No, a verdade é que tu veches moi sentida, O sea, eu nunca vin a ninguén pasarlo tan mal. Pero bueno, Porque tranquila, muller. eu din aí unha imaxe que non era real. Claro, ti estás preocupada pola tua imaxe, o sea, non polo que eu podía Sí, sentir. claro, a mí darme igual. Claro. Bueno, pues nada, vamos. Pues outro fracaso máis na vida de Brando, non pasa nada. Ai, Dios mío. Pues moitas grazas, Esther. Ai, bueno, hecho así, non pasa nada. Que máis? Algo máis? Que podemos comentar máis? Ou queres seguir Non sei, co test? Ti Queres sabrás. facer? É que é a primeira vez que podemos... Eu que sei. Brais, que me queres contar? Queres me dicir xa de onde eres? Entendo que isto está lo cebando para logo contalo ao final, non? Sí, teño unha entrevista co Cuore, non quedes velo isto, por iso non o quero decir. No, isto, que eu son... Tío, por que non podo ser da Catedral de Santiago? O sea, que pasa? Non me ves? Non me ves? De feito, eu estou agora mesmo na Catedral de Santiago. Aquí temos o famoso hórreo da Catedral, o cartel de Bernardino Garrido, o cinto do WWE. Isto todo pode ver na Catedral, cando veñas. Sí. Non pasa nada. Bueno, por nada, seguimos co test. Nada, que non... Para a próxima vez imos poñer mellor as condicións claras no contrato para vir falar comigo. Sí. Twitch. Sí, hai moitas cousas que poñer nese contrato, sí. Como remuneración. Tamén como no que me fixeches tú a min. No, bueno, vale. mira, chao. Iso tamén é verdad. Por exemplo. Iso tamén é certo. No, encantado de estar aquí. É verdad que isto, Esther, Que que isto igual están vendo xefes da Galega, sabes? Que estámonos aquí, quero decir, estámonos aquí, jajaja, e non sei que, e son do Obradoiro e tal, hai que comportar. Tan detrás deste muro. Cuidado que... Todo. Continúa, Esther, cando queiras. Prosigamos con este digo eu. Veña, seguinte pregunta. Imos alá. Non é parte dunha gaita. A. Vocal. B. Chavelluco. C. Farrapo. D. Ronquillo. Por traballar na Galega non significa que sepa de gaitas, o sea, vamos a ver. Non me dan un curso, non fixeches na prova de selección a prova, esa? No, conta, así que... Porque eu todas as preguntas que che estou poñendo fixenas para ser presentadora do Para ser Digo presentadora, claro. Isto contaches no meu stream e houve xente que pensaba que era real, Pero vamos a ver. Isto foi a miña prova de galego para ser presentadora do Digo eu. Iso é así. A ver, eu non sei, supoño que... A ver, a que máis sentido ten é boca, o sea, boca... Boca? Onde ves tú boca? Vocal con B. Rollo, que a parte, o sea, a gaita tócase ca boca, co aire que insuflas dentro dos pulmóns, non? Entón, vocal ten que ser parte dunha gaita. Pero chavelluco non me acaba de... Chavelluco non me parece unha palabra moi galega, pero bueno, farrapo... a ver se me está... É que, tío... Farrapo é un trapo vello. Pero non sei se... O sea, é unha palabra galega, quero dicir, pero non sei se é parte dunha gaita. Pero nunca escoitaches unha expresión que leva a palabra gaita e leva a palabra farrapo? Non, pero podes máis dicir. Na catedral non se din esas expresións. Non, ali non chegan, ali sabemos expresións do apóstol, sí, pero isto non... Nunca escoitaches farrapos de gaitas?
farrapos de gaitas. Nin farrapos de gaitas. Nunca escoitaches iso? Eu pensaba que era nin farrapos nin gaitas. O sea, Que... nin farrapos nin porque no gaitas. Obradoiro decides así. Claro, É chega mal. unha variedade dialectal, non? Vale, pois entón, co que me acabas de dicir, farrapo é seguro, entón farrapo xa descarto, si que é parte dunha gaita. Mira, vocal ten que ser porque se hai unha boca, o sea, vocal é parte dunha gaita. Vale, non é parte dunha gaita o chavelluco ou ronquillo, e a mí ronquillo soname así galego, así que vou dicir chavelluco. Sona che galego por... Pois porque sí, o sea, non sei. Máis que chavelluco, sí. Vale, resolvemos. Cling. Sí, amigo, sí. Pero non sabes o que é un chavelluco, claro. Estou canso de saber o que é un chavelluco, Esther, pero por favor, contalle a xente. É unha parte do carro. Do carro? Sí. Claro. Claro. Claro, porque as gaitas teñen carros, e incluso hai gaitas que teñen dous, sí. Pero tú sabes o que acabas de contestar. Non é parte dunha gaita. O sea, claro, non é parte dunha gaita. Sí, claro, que sea, non sei. É verdad, non é parte dunha... Claro, non é parte dunha gaita, é parte dun carro, claro. Claro. Eu, Pois ata eso. agora, contestei todas as preguntas centrado e sin ser para nada ao azar, así que... Sí. Bueno, que máis? Imos descansar un pouco das preguntas, que te vexo descentrado. Claro, é que solo me trouxeches esa expresión, non me trouxeches ningún trabalingua. Sabes algún trabalingua en galego? Buah! Agora mesmo non. Ai, que non te avisei. Facerme preguntas moi difíciles. Podes ir baixar aí a preguntar a cociña da catedral. Sí, vou dicir... Home, non sei. É que non sei. Ti sabes algún? O sea, non sei. Estou che preguntando a ti. Si sabes algún, ben, se non, pasamos. Claro, maldita hora que me invitaches, Xa. Non sei, o sea, o ceo está enladrillado. Quen o desenladrillará? Ese é galego toda a vida. Non? Tres tigres. Ladrillo é galego? Dimo ti. Ladrillo é galego. Quen me axuda? Xa verás ti. Ladrillo, A ver, ladrelo. Ela, en galego para vencer dice ladrelo, O sea, igual que portela ou todo isto. Pero tenche que dicir que, ahora fora bromas, ladrillo sí que é galego, O sea, estou seguro. Acabo de buscalo Sí na que é radio. galego, sí, confirmamos. Confirmamos, pedimos o bar, confirmamos, é galego. Sí. Vale, queres seguir co xogo ou xa estás farto das miñas preguntas mega difíciles? Eran super difíciles, A ver, ahora falando en serio, que eran moi difíciles. Eran moi difíciles, sí. Que imastremos moito, eu non sei... Sabes pa que é? Pa sei. deixarte fatal e eu seguir sendo a raíña do galego. Pero ti pensas que é necesario, Esther, deixarme quedar mal? O sea, xa bastante mal estou na vida, quero decir, con que me preguntaras que tal e tal, xa ia quedar mal, non? Con que che preguntara... 2 máis 2, sabes? Como Non... se di... bueno, que non o podo decir. Noraboa. Que está mal. Esa sábela. Si, home, non digas noraboa, di parabéns. Ves, claro. Esa era que che tiña que preguntar. Non digas noraboa, di mellor. Por que facer ese xesto? Dicimos que eu non fago ese xesto. Onte sí o Pepe Capelán facía ese xesto. Eu non fago eso. Digo eu. Antes facía. Cando comezaches. Non fago. No. Sí, señora. No, que fago así que a cabeza. Mira, eso sí, non me dou conta de facelo. Pero o da cabeza é mítico. Non son consciente de facelo, pero sí que o fago. Pero camao non fago nada. Porque estou así. No, perdoa. Houve algún, digo eu, que fixeche seguro, porque eu a ti no programa tiña que como que imitarte, non? E eu son un actor de método e vi moitísimos digo eu para chegar a plasmar perfectamente a tua esencia e nalgún facías así seguro. No. Digo eu. Sí, non digas noraboa, di para... Eso inventástelo e logo quedou vos tan ben, é dicir... Non, ben non quedou seguro. Asimilástelo como que era. E xa pensades que, pero non é. O único momento no que fago así camao é no apuntamento do software. Bueno, eu penso que un poquinho fixéchelo, pero bueno, non pasa nada, non quero entrar en barrena. Bueno, algunha vez fixeches así, estar un poquinho, sí, Veña, seguimos. Pesado. Veña. Seguinte pregunta. Veña.
Ai, Ui. pode pronunciarse con O aberto, Sí. porro, gorro, chorro, forro. Podes volver a dicilas? Porro. Pero digochas con O pechado, obviamente, porque a pregunta é se poden pronunciar con O aberto, entón non che vou pronunciar con O aberto. Bueno, Porro, ti di como gorro, chegas. chorro, forro. Cara, é que aquí o chiste é jajaja, a ver, Brais, a ver, porro, gorro, chorro, forro. E sabelas Oso, dicir oso. pechado? Que ten que Porro, ver con gorro, oso? chorro, forro. Entón, cual é? Porro, gorro, chorro, forro, porro, gorro, chorro, forro. Non Mira, un sei. trabalínguas. Pois sí. Era ese. O chorro do porro foi ao gorro do forro. Foi ao forro do gorro. Ah, pois mira, facemos trabalingüas. Pois non o sei, Esther, a verdade, non che sabría dicir. É que estas preguntas son tremendamente complicadas. Chorro. No, chorro son un pouco a... Que pasa, chorro? Forro, forro, gorro. Chorro, veña, chorro, chorro está... No, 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 porro, porro, vai ser porro. Yo quiero decir porro. É que non sei, por darme Queres gusto esa dicir palabra porro. porro. Porro, Porro, que tamén pode ser porro. sí. Porro ou porro, esa marcas. A ver, Marco esa. imos ver. Estala vendo. Pensei que non a estabas É vendo. que me chegou un pouco de... Creo que acertei todas, casi. Solamente non acertei... Solamente Pero non... que Sí, todas? Non. menos unha Levamos é 6. media. No, Acertei 4 menos e media, 2. porque... No, a ver, digamos as cousas como son. Acertei 4 e media porque eu vin aí nun lugar deste stream, que a mellor está oculto, que me daban medio punto. Así que, si queres podes velo, así que teño un 4 e medio É agora un mesmo. lugar máxico, ese Claro que lugar solamente existe. oculto, cerca da Catedral de Santiago. Exactamente, pero eu vin por aí que uns duendes máxicos me dixeron que valía medio punto, así que vai quedar así, medio punto. Bueno, vale. Gracias, muller. Si te sintes mellor, vale. Veña, Sí. seguinte, facemos outra pregunta e logo pregúntache cualquier outra cousa. A ver. mola ver as ganas que lle pos a isto, de verdade, o sea, a ver, fagoche outra pregunta e xa si eso, interésame pola túa vida de merda que terás, o sea, se te preguntaría É unha que eu pregunta, historia de pregúntoche e persoa. non me contestas. Esther, polo amor de Deus, o sea, contesteche todo o que me preguntaches, que queres que che diga? A ver, ahora que deixaches a malicia, onde queres Sí. traballar? Bueno, teño varias ofertas, realmente. Teño varias ofertas Sí. agora que dixei o Malicia, sí. Teño un tío meu que traballa na construcción que me dixo se quería axudalo e... e creo que porque a xente Leroy Merlín. Son as dúas que teño. Así que, bueno, por E traballo non cual vai che ser. gusta máis? Bueno, traballarei co familiar meu que, bueno, seguramente Todo non queda saque na mellor. casa, non? Claro, No, todo pero ben. agora en serio, se dixeras, estamos, imos aclarar que estamos de coña, que Brais do Val non vai dixer o Malicia Noticias, porque ainda vai haber alguén que pense que Brais do Val vai dixer o Malicia Noticias, entón. Xa, hai que ter cuidado con estas coñas porque a xente... Imos aclaralo. O deixo, Vale, se deixaras o Malicia Noticias, nese caso, que che gustaría facer? A ver, a mí primeiramente o que me gustaría ter traballo porque eu non sei, xa penso que Porque son che bastante... gusta comer, non? Sí, porque me gusta comer todos os días e pagar facturas e a verdade é que ter traballo está ben. O sea, eu digo, creo que xa podo falar en serio de vez en cando. O sea, para min foi increíble estar na Galega e eu personalmente penso que cando acabe o programa pois xa irei para casa e non terei máis curro e non sei, buscarei traballo de outra cousa. Eu honestamente penso que non vou traballar nunca de máis nada. O sea, que me Porque botarán da Galega e, bueno, porque hai moita xubilaste xente... entón, non vas traballar nunca máis Oxalá, se me nada. pudera xubilar, amiga, se me pudera xubilar mañán. Mira, están dicindo aquí, non ibas a xubilar a Galloso. Sí, vamos a ver, polas coñas sí, oxalá, o sea, se me está vendo alguén, o produtor do lugar ou así, eu ofrécome voluntario sempre. Pero, non, eu penso de corazón que cando se acabe, acabará así, punto. Agora ben, se me permite soñar, pois, Non home, vas sempre crear o show de Brais do Val ou algo así. A min é que, se pudese ter un programa, faría, pois, ou un late night, semanal, o sea, tampouco diario, que un diario queima moito. Mira, é que está super Sí, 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 xa sí. pensadísimo. Home, a ver, Está por permítese escrito soñar. todo. A Sí, ver, bueno, veña, teño cóntame. un dossier aí, un PDF de 50 páxinas que, bueno, que, bueno, se hai algún xefe da Galega vendo isto, gustaríame que É verdade. prestar atención. Sí, bueno, a mí gustaríame aclaralo, non? No, o sea, a mí gustaríame un late night, pero un late night eu creo que é bastante complicado.
ou senón, a min gustaría moito tamén un concurso. O sea, a min un concurso de dar cartos e axudar á xente, pero non moito Sobre o tampouco, galego, non me digas máis. No, Brais, teño o teu programa. claro, e gustaríame que se chamara Digo Chueu. Sempre pensei nese O nome. reto do Digo eu. O reto do Digo Chueu. Acertaches, como sabes? Quero que se chame así. Pois Quero que se nada, chame así. Brais, eu non che queria dicir nada, pero polo Día das Letras Galegas xa sei que non estás de aniversario, pero para celebrar este gran día das nosas letras e do noso idioma, quero che dicir que a partir de hoxe conduces este programa tú. No, por favor. No, pero bueno, si Así queredes que algún ahora día podes que proceder a facerme as concursemos, preguntas. paso vos o caché. Vale. Pues, pero un caché elevado, Esas cousas fano moitas estrelas, non? Do audiovisual. Pois non o sei, cando sea, digoche, non sei. Pero No, non pero eres a recibo... estrela do audiovisual. Esther, todo A é unha ver, tú tes mentira, algo tía. claro. Estamos en Twitch, tía. Podo falar de verdade de vez en cando. Está guai flipa. A ver, queres que... Vale. Son unha estrela do audiovisual, a verdade que sí. Eu creo que foi o mellor que pasou na TVG a miña presencia e honestamente digo que eu penso que debería presentar todos os programas. O sea, presentar eu a revista e cando acabe a revista xa ir correndo po plató do telexornal, dar eu as noticias, depois facer o que anda aí, fun polo aire, se botan un partido repetido do Celta, estar eu xogando co Celta e despois facer o Malicia Noticias. Eu penso que para unha televisión En Twitch, galega de calidade... en vez deste, a túa cara. Sí, tamén se non é moito pedir, Están gustaríame mirando que xa de cambiasen o cambiar logo. o logo, sí. Esa que tendes a entrada de San Marcos, gustaríame que fora Sí. ca miña cara, Tú iluminada. veches algunha vez en San Marcos? O sea, Amiga. non en San Marcos lugar, en San Marcos CRTVG. Eu traballei 3 anos na radio, non sei se o sabes. Ai, sí, é porque Sí. cando che pregunto cousas, por que non me contas cousas? Non me preguntaches, Esther, se ti me preguntases, Brais, traballaches algunha vez na Radio Galega? Direche, sí, Esther, traballei 3 Pregunteiche anos. pola túa trayectoria. Xa, pero iso é moi, veña, fagoche unha pregunta e soltame ti 40.000 cousas, non me acordei. Claro, Sí, a ver, estuve estaba moito máis vinculado co que fas agora, estudar ADE, que vir á radio 3 anos. Foi o que me acordou, Esther, non o sei. Pois veña, A ver, contanos, que tal na radio, que facías, como empezaches? Se non che sei ben. gustou, quedaches contento, veña, fálame. Pensei que, ai, que difícil é falar A ver. contigo. Veña. A ver, sí, estuve en 3 anos. Eu comecei na Radio Galega. O sea, eu fixen vídeos en internet e tal, e algúns fixeronse moi virais. Entón, Bueno, sí, aquí, fixo monólogos, fixache monólogos. tamén, sí. Pero, a ver, ahora hai moitos temas, non sei que queres que che conte, de radio ou outro. Non, eu acabo de ler isto, pensei Bueno, que facías monólogos na radio. No, fixen monólogos a maiores en bares e por aí. O da radio foi que, bueno, que viron algún vídeo meu que lles gustou e quixeron facer a proba e deron a oportunidade de ter unha mini sección no Galicia por diante, 15 minutiños unha vez a semana. E vese que, bueno, pois non sei, non debían ter a que meter durante o ano ou gostoulles o que fixen, ou non o sei, e deron unha sección diaria na tarde de 10 minutiños con Cristina García e a raíz diso, pois, o ano seguinte estuve no Déitate con Carlos Jiménez e Roi da Costa, que non sei se me están vendo, pero dende aquí lles mando unha aperta moi grande e que os quero moito, e despois xa foi cando empecé no Malicia Noticias. Que guai, pero Malicia está relacionado ca radio, quero dicir, hai un punto de conexión. Bueno, punto de conexión son eu, o sea, non sei, supoño que alguén lle gustaría as chorradas que facía na radio e dixeron, pois, trémolo po Malicia. Pois que guai, que guai. Sí. Piden por aquí que faga un monólogo pequeno agora en directo se atreve. Estou preparando un, gustaríame decir que estou preparando un, o cal estou bastante agobiado porque non se me ocurre absolutamente nada gracioso e está sendo absolutamente lamentable, que estrearemos en este verán, así que quen queira vir que veña, e de datas confirmadas temos varias, pero solamente me acordo unha que será o 23 de xullo en Sarria, así que para xente de Sarria, si quere vir que veña. E estarei eu 25 minutos nun escenario pasando mal porque ninguén se rí e deseando que me dea unha embolia en directo para librarme de seguir facendo monólogo. Todo teu, Esther. Eres super positivo. Sí, eu creo que é o que máis me caracteriza. Verdad? Sí, dimo constantemente. Eu creo que é a virtude que a miña característica principal, a positividade na vida e sempre asumir todo con un sorriso. Sí, verdad? Sí, somos moi parecidos nese aspecto. Sempre me estou rindo, sempre, sí. Preguntaban antes por aquí que fa cando o salto ao cine. Queren que destrúa todos os medios de comunicación que existen e todo tipo de arte. Home, a ver, se hai algunha película que me quere que estea eu, pois perfecto.
Pero bueno, en principio non está nos meus plans, a verdade. Vale, en principio só temos que pasaches pola radio, que agora estás no Malicia. Fixeras antes televisión? No, só no Malicia. É bastante curioso porque, bueno, foi unha vez ao Land Rover a facelo Lelo, que lle tirei un vaso de leite por enriba a Roberto Vilar, e estuve unha vez concursando no Ti Verás. Pero eu nunca estuvera E nun ganache? plató... Que va, tía? Perdimos todo na pregunta final. Por culpa miña, aparte. Estaba baleira a boneca. O sea, acórdome que fóramos e a persoa que eu estaba quería escoller a 7. E eu dixen, non, escolle... porque era a última pregunta e acertámola. Que aparte iba sobre min, cuidado, é que hai moitas historias aquí mezcladas. E era unha pregunta que me fixeron do Ti Verás sobre min. Entón eu acerteina, porque claro, eu a mí mesmo coñezo. Claro, que che iba a decir, se non a sabes tú. Claro. Bueno, era, non me acordo, tío, cantos seguidores tiña en YouTube, ou non sei, algo, unha cousa así me fixeron. Pois se me preguntan a min así de cifras, tampouco sabría decir. Bueno, sí. No, máis ou menos, sí. Non sei. É que non sei exactamente que fora, pero... Non, nada, Vale, que acertamos contame. e había unha boneca con 4.000 euros e outra con 0. E a persoa que estaba dixo, collémola 7, e eu, no, tranquila, collémola 9 que teño un pálpito, unha intuición de que vai ser esa. E estaba Valeira e levamos 0. E a volta para casa foi, como te imaginarás, moi agradable. O sea, facéndolle perder 4.000 euros. A día de hoxe non te falas con esa persoa. No, de feito, a día de hoxe non. E así é como vas perdendo amistades. Bueno, sí. Mira, chao. No, eu creo que é a 9. Sí, é un pouco a miña vida. ¿No? Sí. E vou deixando un rastro de persoas. Sí. Claro. Bueno, por nada. Iba a dicir algo, pero foiseme. Así que seguimos co concurso. Se me acorda, digo che outra vez. Claro, ti non te preocupes, muller. Seguinte pregunta. Que significa apedar? A. Pedalear. B. Atragoarse. C. Botar peidos. D. Dar patadas. Xa me acordei o que che iba a preguntar. Se a raíz do Ti Verás é cando quixeches facer un rollo de programa de concurso. Pois non sei, a verdade. O sea, que a min gustan os concursos, non sei. Sabes a min que me gustaría presentar, que sempre digo? O digo cho eu. Tamén, pero... Non me digas que non che gustaría presentar o digo cho eu. Eu non me sinto capacitado para andar aí... Nah. Si presentas o digo cho eu, de repente empezas a ver a vida de outra forma. Super contenta. E esas cousas. Sí. Viríache ben. Un pouco de... Dicendo que presentas o digo cho eu... Sí, son máis feliz. Sí. E sei moito máis, obviamente. Besar cos da vella, pola rúa e así, non? O sea... Sí, a xouxeres. Moi ben. Gosto moito de ouvirte falar. Gosto moito. Non sei que estamos a falar. Que estamos a falar? Nada, do concurso. E cando queires respondesme isto. É que estamos... Bueno, que se hai algún jefe de galega véndonos que me ofrece un concurso, vale? Dai! Tú aquí viñaches aquí. Eu vim aquí a promocionar o meu libro. E de feito que ainda non fixen, paramos un momento todo. Amigos, tiño que ter feito antes, que seguro que non estaba vendo máis xente. Amigos e amigas, teño unha canle de Twitch, vale? twitch.com/braisdoval, podedes seguirme e fago contido de vez en cando e está moi ben, a verdade. E de momento, e teño que decir que a miña conta ten o triple de seguidores que a conta da galega. Bueno, amigos, unha vez dito vale, isto... só teño unha cousa que dicir. Entón, que faz aquí? Pois nada, morrer de fame, eu que sei, tía. Si tantos seguidores tes, que faz aquí? Non me dan para comer. Se me dan para comer... Pois pasar un rato agradable con vos, non? Que sempre vos digo que facedes un fantástico proxecto. Mira, vou parar. Estamos todo o tempo dicindo rato. E eu tamén o dixen. Podemos parar de dicir rato, por favor? Eu non o dixen en ninguna ocasión. Acabas de dicir. Podemos revisionar todo o stream, que eu non o dixen ninguna vez. Acabas de dicir rato. E rato é só animal. Eu non dixen esa palabra en ningún momento. Eu reconhezo que tamén dixen rato. Eu non o recoñezo. Todo rato, digo rato. Eu diría rato, pois, referíndome ao animal. O sea, eu, dende que estou neste stream, quero dicir que en ningún momento dixo unha palabra mal en galego. Bueno, vale. Braisdoval en Twitch. Sí, dime. Por bella. Mira, presentar os recantos do luar. Queres presentar os recantos do luar? Dicen aquí. Que pasa cos recantos do luar? Para promocionar o recanteiro da zona de a Praza do Obradoiro. A ver, eso estaría ben, tamén podo presentar un programa de música, cada un, o sea, porque primeiro me chegue, non? Non, que sempre é que xa soltei acojonado, a ver, que sempre me meto moito con recantos do luar, tanto nas miñas redes sociais como na tele. Pois porque sí, o sea, faime gracia meterme con recantos, tía, o sea, non hai un motivo, nas miñas bromas non hai un motivo. Vale, cando se metan contigo tamén me dicir, que me fai gracia meterme con este. Comigo métense constantemente, é basicamente o que fai todo o mundo todo o tempo, o sea, eu sei nas levar, tamén.
para saber, quero dicir, se che gusta meterte cos demais, tens que asumir que a xente se vai meter contigo. E sempre que sea de broma, eu encantado. Evidentemente, se ves un de min e disme vouche meter unha navalla na cabeza, pois, home, así non. Pero, vamos, Vale. non me saco no Vale. tema dos recantos que me veneno solo e despois pícanse e non. Ai, Dios mío. Claro, Pero é é que broma. fuches aos recantos e non te colleron, entón por eso estás picado. Claro. No, home, que Veña, imos eu con teño un moitos curso. amigos que estuveron en recantos, fora bromas. Vale. E agora E non están perfectamente. Hai triunfando. algún que chegou a un trío e hai un que está nun grupo e todo e moi contento. Que guai. Xa verás Vale. ti, madre mía, vai me dar unha cera por isto. É broma, Veña, a pregunta. Estás vendo? Sí, pregunta, a pedar, perdón. Ai. Veña, imos adiante. Imos continuar e a pedar significa. Oxalá significase botar peidos, a verdade, pero eu creo que non vai ser iso. Pedalear? Non? Sí, Eu penso que sí. resolvemos. Oh! Ai, por Deus. É que eu creo que só miraches esta parte, non viches... Xa as outras xa non as liches. Tú É que eu vin viches pedalear e rápido, tú non, pedalear. claro, muller. Pum. Así facían os exames, non? Claro, eu Miras primeiro as que... opcións e xa, esta. Non vou gastar tempo da miña vida lendo as demais. Exactamente. Non sei, eu vin pedalear e nubleime, a verdade. Saqueime aí, non... A ver, tampouco sabía que era traguarse, a verdade. É atraguarse, porque eu fixemos un capítulo, non sei quanto fai, pero non fai moito. Atragantarse non vale, é atraguarse, que tamén é a pedalear é mover a bicicleta, o sea, pedalear, Sí. darlle aos pedais, botar peidos, botar peidos. Claro, en principio sí. Ou peidear tamén. Iba a decir... Sí, perdón, te interrompo Ahora que demasiado, xa perdón. sabemos a resposta, ibas dicir que é atraguarse. No, perdón, continúa, que doume de conta que interrompo demasiado a xente, perdón. Dime. No, dime. Son eu a que Va, está interrompindo todo o rato. tía, que Todo o que tempo, va, que perdón, va. Dios, rato, no. Ai, todo o Vou tempo. apuntar aquí cada vez que di rato. Levas un. Non podo, teño un TikTok con eso. De feito, bueno, da igual, non vou falar da miña vida, que estamos falando da túa. Veña, No, dime. fala, que... No, é unha tontería, veña. É unha parvada. No, a mí gustaríame que ti, ou os duendes máxicos, en caso de que o saiban, porque tampouco... O sea, quero dicir... Que duendes máxicos. Ningúns, aquí estamos nosós. Tía, cal é o significado, ou polo menos, como chegou aí a palabra Weltanschauung, que é unha palabra que recolle a Real Academia Galega, supoño que estará... Espera, voute parar, que nos está falando a profa. Voute convidar á pobra, Brais. Pois cando queiras. Que tal a Hola. profa, como estás? Non saudamos da xente que está falando, ai, Dios mío. Non, hai que saudar, verdade? Eu xa sabía que nestas cousas hai que... A ver, o importante é saudar a xente que está falando. O sea, tes que, de vez en cando, tes que parar e decir, bueno, e un saúdo a Madia Levo, que está por aí, el Canalla Rubens, se poñenos a todos. A Boi León, a Barjantiñán... É que ainda estou aprendendo Twitch. E Codiuco, que está por aquí, que tamén é de streamer galego. Un saúdo a todos. Non pasa nada, María. Están dicindo, é que eso... Ai! Un dueto Land Rover Brais. Sí. Iba a decir outro, pero foi se me da de aquí. Bueno, é igual. Que ibas a dicir? Xa non me acordo, que estamos a falar. Que Weltanschauung, é dicir, que fai esa palabra aí? O sea, ti coñeces a Weltanschauung. Sí. Que significa? Un xeito de vida. Como a nado. Como a nado, efectivamente. A Weltanschauung cristiá é unha filosofía e eu nunca... Pero explica o de a nado. Porque eso só decides no Malicia. Eu aprendi. Sí, solamente non dicimos no Malicia. É unha coña que pasa que explicar isto... É que estamos falando como se a xente... Bueno, eso é... Nos falamos e xa está, non? A ver, que no Malicia Noticias dicimos moito a nado. Mira que está Vic Grande por aí. Que tal, Vic? Hola. Que traballa Veña, vou dicir hola a todo o mundo. Claro, é o que tens que facer, decir hola a todo o mundo. Vale. Hola. Así. Este Twitch. Hola, mirando a cámara. Hola. Así, moi ben, mira, isto xusto é Twitch. Que cámara. Un aplauso para a profa que me dou o Prime en Twitch, sí, señor. Porque en Twitch, non sei se vos podedes, pero podes dar o Prime, podes suscribirte, o sea, dar o Prime é gratis e a ti danche 2,50. Aproveito para decir que teño un canal en Twitch que se chama Brais do Val, que podes donar. Dalle. Bien, volvendo ao tema, que tiña que decir? Xa non me acordo. De que estamos? A palabra. A nado. Vale, veña, voume centrar. A nado é unha historia moi graciosa que creo que non podo contar, pero bueno, da igual. Nós
xa sei que é difícil de creer, pero nós temos un guión no programa. Un guión que... No, eu sei que non se nota, pero é certo. Temos un guión. Eu non teño. Vos tedes guión no programa? Bueno, a ver, temos indicacións, non? O sea, Nós non. guión é Eu evidente. chego e digo polvoreta e arranco. Sí, faz así. Sí. Tía, pero ti podes cortar os vídeos. E digo, imos con esta. Claro, Veño pola mañá, escoito unha palabra que non me gusta, digo, veña, dalle a gravar xa, que xa Claro, eu uso entendo que clarísimo. funciona así, non? O sea, eu entendo que Non, ti... Brais, non funciona así, temos 5 guións minutos, tamén. No, home, que va. Ti chegas aí e dir, bueno, veña, hoxe vou facer eu que sei, cadeira, veña, Sí. non digas silla, di cadeira, digo cheo, venga, outra cosa, a funcionar, Sí, vamos para allá. é así, é así rápido tamén, sí. Xa quedou Veña, de por un librado. café. Venga, aí está, onde se fai o café aquí? E así é a vosa mañá, entendo, non? O sea, non... Sí, moi parecida, sí. Vale, gracias. O vídeo tamén se edita solo, porque Claro, non hai sí, que non editalo, entendo. porque xa vai todo de a primeira. E xa ver. se publica el tamén. A Gravo ver, e xa está todo. Origen non é tampouco, é cortar as tomas nas que te trabas e nas que te quedas en blanco e empatar todo, non? Como Vmaker, o sea... Como Vmaker, tía. Sí. Coñeces o que é Vmaker? Sí, Brais, pero non usábamos Movie Maker na galega. Pois eu usaba Movie Maker e estaba ben. Bueno, pues Está no. moi ben, en serio, recomendo, é moi intuitivo. Vale, bien, ben. Ves, a Que digo xouxe de bien. Laupun. Hola! Estalo pillando, Non hai que tirar a todo o mundo, Sí, pois sí, só sí, a así todo tal o cual. mundo. Vale, nada, solo aclarar que a elaboración do Digo eu é un pouco máis elaborada, vale? Xa explicámoslo moitas veces, así que non o vou volver a explicar. Que non queira saber, pois explico yo noutro directo. Explico yo con esta, vou explicar aí. Parece que era un pouco así, Non. Que eu quero saber, explico yo no parking de Eroski, que veña, que vou explicar. A ver, decir que eu estou de broma, evidentemente, o traballo do Digo é moi laborioso, porque tedes que pensar cada día nunha palabra, coñecer a súa historia, poñer unha serie de exemplos, apuntamento lusófono, o sea, eu creo que é evidente que todo o mundo se ten que dar conta que é un traballo... Espera, que me saluda. moi grande. Hola! Aí está, moi ben. Tens que dicir o nome tamén, a xente gusta de que digas o nome. Hola, de Moonwatcher. De Moonwatcher. Claro, así sí. Pois iso, que ninguén pon en dúbida, falando en serio, o traballazo que facedes, non digo eu. Vale, e agora querías falar desa palabra. Bo, é unha pa, non engaño interesa. O sea, nada, que decimos moito a nado, porque temos un guión, un día tiene que facer un chiste de un tío que marchou con unha caixa registradora intentando marchar nadando con ela. Escapar da policía con a caixa registradora que pesa 30 kilos, a nado. E tiña que dicir eu, a nado! E parece ser que non lles gustou e dixo, Brais, creo que non me podes facer ben isto. Vou dar a tua frase a outra persoa. Eu fui en plan, tío, en serio non me crees capaz de eu decir a nado? O sea, non... Cando non che sale unha frase, danlle a outra persoa. Sí, por eso falo tan pouco. Non, muller, pero nese caso foi en plan... Incluso hai veces que tú vas ali e dicen, hoxe non veu Brais, pero sí que estabas, non? Sí, o que pasa é que quedaste sin frases. Ten pasado. Non, a ver, si que hai... A ver, evidentemente, pois, hai frases ou expresións que se adecúan máis a un perfil ou a outro, pois é como se vas, non sei, hai xente nun equipo que tira unha falta e outro tira un penalti e outro saca un córner, pois eu que sei. Pois o chiste, pensaban que iba a facer mellor ou distinto outra persoa, simplemente. E nada, empecé ca coña de decir a nado todo o tempo, porque foi en plan, que non podo decir a nado, podo decir a nado todos os días. Empecé a decir a nado e nada, e xa quedou. E agora decimos a nado que basicamente vale para calquera cousa. Como Beltanchao ou como se Bueno, pero decir Beltanchao, aí está, eso meu, tío. Estou moi contento como director, o meu director é o mellor do mundo. Quero moitísimo o meu director, de verdad, fora bromas. E mañá, se me está vendo, vou dar un abrazo. Aperta, agora que temos aí o teu Twitter, que pensou a tua irmá? Que o vin antes. É verdad. Que pasou aí? Queres que te diga? Sí, explico, porque eu vin o chío, pero a xente igual non. Explico rapidamente e seguimos porque era o que avanzamos no concurso. Xa, mi má, tía, que vanos dalas 1000. A ver, enchete un pouco. Hola, Marcus Fernández. Eso, fai así. Pero tú podes seguir falando. É que a mí non me gusta cortarte. Pero eu estou te interrumpindo. Bueno, veña. E eu a ti constantemente, que canto máis me interrompo mellor porque así sinto menos mal. Nada, iso, que hoxe no telexornal falaron de ti máis de min, dicindo que íamos estar hoxe pola noite onde estamos agora, evidentemente. E miña nai, pois, vi uno.
e dixolle a miña irmán que falaran de min no telexornal. Pero non lle dixo o motivo. Ah, Claro, dá miña titular nai... ela, e logo xa completa noticia. Exactamente. Entón, miña nai dixolle a miña irmán, olle que o teu irmán saliu no telexornal. E miña irmán flipou, sabes? O sea, dixo, a saber que fixo. Entón faloume e díxome, olle, que di mamá que saíches, que falaron de ti no telexornal. E a mí fixome gracia e dixenlle, sí, é que naceu unha col de 7 metros na horta e saí eu con ela e mañá van vir os da Galega a facer unha reportaxe ca Supercol. E dime, que dis? Eu flipas, hai como 3 casas de alta. Pero na horta de quen? En serio? E nada. E agora, pois, pensa que temos unha col de 7 metros na horta. Pero logo dixeche a verdad, non? Si, home, ao final acabei yo dicindo. Pero quería facer un Photoshop meu cunha cola enorme e tal, pero dame moito traballo. Pero bueno. Ai, é maior ou máis pequena que ti? É moito maior, ten 40 e algo. Mi irmá? Sí. Bueno, E tú quantos tes? Que non nos dixeches quantos anos tes. Eu teño 19. Ah. Eu nada. Non crees que teña 19? De tarde estuvamos rindo porque estuvamos vendo vídeos antigos do Digo Chueu e eu aí tiña 4 anos, literalmente. Por que, muller? Canto levas co Digo Chueu? Un ano? Sí, pero ao principio tiña nada, estaba eu en infantil. Non sei se podemos ver algún... Canto puideches cambiar nun ano? É imposible. Churrasco ou marisco? Que nos van sacando... vale. Que nos van Acaba sacando... de aparecer. No, é que nos van sacando temas porque ven que estamos embarrando e é en plan, cambiado de tema, falando de outra cousa. Sí, vale. Ei, pero non dixemos a palabra Beltanschauung. A ver, mira, a palabra Weltanschauung Contamos que é o teu programa, Esther. É un termo procedente do alemán, vale? Empregado no campo da filosofía e do pensamento. Aínda que se pode utilizar con matices distintos. Significa o mesmo que cosmovisión. A que parece que non sei. É un termo... O sea, acabas de dicir que é un termo que leva décadas registrado? Sí. No, dixen eso. Non sei. Non dixen Que eso. significa o mesmo que cosmovisión. Non dixen eso, de onde sacaches unhas décadas? Esther, dixen eso? Non sei se dixeches, pero Esther, digamos que hai un espazo aquí dos duendes que escriben cousas. Sí, pero non fan eso. Sí, que pon aquí. Weltanschauung é un termo que leva décadas registrado, por iso se recolleu no dicionario. E aparece en moitas obras de referencia. E isto non é que estea lendo, isto sei no eu, personalmente. Sí. Moitas obras de referencia. Veña, seguimos co concurso. Significa o mesmo que cosmovisión, pero que... Brais, o concurso! Vale, perdón, sí. Que non acabamos. A ver, estar aquí 3 horas. Sinala a forma verbal incorrecta. Progo de... É que non o sabes dicir ninguén, por favor. Progo, derde, sandive, fritín. Es que, de verdad, es que... A ver, andiven é. Eu andiven nas patacas, eu andiven non sei que. Ou eu andei. É que agora xa dubido, porque claro, é que cada palabra que digo, estou en prisión. É que igual non ves o suficiente o Digo Chueu. Porque o Digo Chueu resolvía esta dúbida. Pois tiño que ter visto, a verdade. Igual é iso, sí. Esther, tedes 400 programas, o sea, eu, de verdade... Temos, perdón, temos 500 que os fixemos outro día, máis todos os de TikTok. Pero é que se ven nun minuto, Brais. O teu programa dura media hora. Que non vexa todos os Malicia, vale, pero que non vexamos todos os Digo Chueu, non che parece? Sí, porque tío, Malicia, sin embargo, velo moitísimo, verdade? Sí, cando vou eu. Non, que va, sí que vexo a veces o Malicia. Sí, cando me cuadra ben. Sí, unha vez ao ano, así. Me quere. Ai, me quere. Que é eso? Aburreuse de mí. Damos eso, eu non me digas. No, deixade, por favor, deixade, que siga. Non o quite. A ver, podíamos meter un Digo Chueu de estar con 4 anos, que eso era máis gracioso. Podemos meter eso? Veña, mentras metemos o vídeo, sinálame a forma verbal incorrecta. Dios, aquí que bonito é o meu fondo, de verdade, estou... Podo parar de mirar o fondo. Pois non o sei, tío, é que fritín pode ser de fritín ou frixín, ou eu que sei, o sea, de frixir. Andiven, andei. Derdes, non me deades, derdes. É que así, sen contexto, é super difícil. Digo en serio, xa falando en serio. E probo, é que se chego verdade non sei nin que verbo, de que verbo ben probo, o sea, que ben proer, é que non o sei. Tampouco... É que non sei... Por dime un que penses que está mal. Bueno, xa está, pois veña,
Derdes. Eu que sei. Resolvemos. Ai! Andiven! Non Fixemos un capítulo con iso, porque un É montón de verdade, xente... tía. Sí que me acordo. Ai, sí, Xúroche por Dios, agora, acabas de veuche vir a na cabeza. sí. Xúroche por miña nai, xúroche Pois por miña. Estou para explícamo, buscalo, veña. Explícamo. Non sei, o sea, sei que acórdome dunha miniatura túa dicindo, facendo así e poñendo Andiven tachado, e depois poñías Andei, ou non sei que era, acaba de vir a cabeza, Perdón, eu nunca dou a resposta na miniatura, así que estarme mentindo. Que sí, que estaba tachado, que sí que me acordo, home. O sea, depois ino buscar. Vale. Será Andei. Sí, andei. Bueno, pues Probo, debería ser tamén. non o sabías é o pasado do verbo prazer. Non adoitamos usalo, pero está aí. Pero esta era fácil, Brais, que andiven. Andiven mal. As palabras en contexto son complicadas, vale. Non Vale, sei, por pues, nada. a ver, pensaba que... Apuntamos aí. Para a próxima poñemos ao señorito frases. Gostaría diso, moitas Que che grazas. puxen frases, nunha, E perdón. un café. Nunha, claro, nunha, non te jode. Bo, O sea, veña. eu probo non usei na miña vida. E vale, a ver, Andiven é un castelanismo, vale. Veña, Anduve, pois imos con andiven. outra. Quedan dúas. Non sei se agora mesmo creo que estás aprobado, pero que as dúas que quedan, non sei. Andas aí, aquí non estou Estou anotando. aprobadísimo. Seguinte. Cal é a palabra incorrecta? Ves como nos gusta xogar ca... Podía ser a correcta, pero non, dicimos a incorrecta para que se te arrebata. Vale, máis, porque xa, como é un concurso tan sinxelo, diamos Sí, unha volta, non? claro. Claro, É que a ver despois si... desto sacas o nivel pro do galego. Nin Claro que cerca sí. 4, nin nada. Claro. Veña. Porén. A ver, porén é unha palabra... Arcén, xordén. É que decía, eu que sei, é que xa, ao primeiro intentaba, agora xa é que xa, vamos a ver. Porén existe, que é non obstante. Non sin embargo, que non se pode decir, que ese sí que o vin. Sin embargo está maldito, tense que decir. Nin embargantes. Nin embargantes. Moi ben. Como xa sabía. Porén pódese decir, a quen non o sei. Arcén eu penso que é beira rúa, non se di Arcén. Ou sí, no, porque Arcén, no. Uf, como se di beira rúa en castelán, tía? Ahora non o sei dicir en castelán. Acera. Brais, isto é un concurso de galego, dame igual o castelán. No, porque vou nos relacionando así unha ca outra. Vale, porén está ben dito. Como se dirá en chino? Claro, non sei, por que non faz, non sei, digo cheo chino. Sí. Se faz portugués, En quero chinés, decir... Chinés. É así. Non o sei, o sea... A ver, beira rúa é a cera, vale, ben. Entón, Arcén pode ser Arcén, cuidado, porque eu creo que isto vino unha vez que Arcén... O sea, Arcén en castelán, Arcén en como galego. sinónimo de arcén. Tamén é Claro. empregado como arcén. Cuidado que xa o nome nos quere dar pistas, Porén e Arcén son. E xordén e a quen, es que eu vou dicir a quen, pero é que non vai ser, pero bueno, a quen. Que non quero termos aquí 7 horas aquí. A quen? Nada, as que tú queiras. Aí tes. Nada, está suspenso. É que non me aprobas. Eu creo Pero que como estás vou aprobar facendo... isto? Estano facendo para sacar o 5 raspado. Porque non che gusta o resto de... Claro, ahora póñenme. Ahora que xa contestei. Ahora póñenme. Non, Arcén non existe, é beira vía. Claro, ahora non vai... Claro. Mira, aí tes, beira rúa é a cera. Sí, así a toro pasado. Sí, ahora podemos achar. Mira como se... xordén significa xordeira. Oiches? Que no, perdón. Que xordén é como xordeira. Significa Xordén e xordeira. xordeira. Non sabía. Tes un pouco de xordén. A veces sí. Vale. Pois nada, imos ca última. Aí está. Cal é a palabra correcta? Esta non está enrevesada. Non, que vexas pero... que nos portamos ben. De verdade, é que... Cimeira. B, chisteira. C, quimeira. B, D... Que? D, randeira. Esta é fácil, porque... Esta é do digo eu, Brais. Esta dixen eu, esta é fácil. Este traballo moitas horas ao día, non podo estar vendo todos os digo eu, tía.
Sí, a do porro respondina ben, O sea, estou falando con outra cousa. Levo 5,5. A palabra correcta, Mira, pois esta non a sei, pero a do porro sí que dixen ben. sí, a do porro está perfecta. Eso sí. Agora que se me ven á cabeza. Está me costando moito non facer chistes de porro. Vale, vamos allá. Sabes que non significa iso agora que queres facer o chiste? En galego Porro. non... Porro é puerro. Sí, En non é o que castellano. estabas pensando. Eu estaba pensando nun puerro en castelán, perdona que che diga. Eu falo Vale. chistes de puerros. Ah, vale. E como era o chiste? Conto despois. Vale. Está nunha froitaría e hai os puerros a 3 kilos e nada, depois xa che digo o final. Cal é a palabra correcta? Pois non o sei, chisteira seguro que sí. É que claro, Pero xustifica a resposta. Por que dices así ao chou? e que vou dicir? Quero dicir, que xustifico? Chisteira, dice Por chisteira que porque crees? Por que? claro, eu penso que se di chisteira porque xa cho di a propia palabra latina, non? Estudando latín, chisterus, e deriva o sufixo en chisteira. Gústache así máis? Gústache así máis a resposta? Pois chisteira, chisteira, tío, eu que sei. Pero sí. Vale. Sinceira tamén. Do latín, sinceirus. É que non sei, porque claro, é que chisteira vale. É que non o sei, porque chisteira é de chistera. Entón, parece chistera galeguizado e non o sei se di así. Mira, dicen aquí, isto como nos exames, xustifica a resposta. E mira que ben agora, Como enlazaches aí? Moi ben. Non, joa, que estábamos Estou falando e facendo meteches tuit. os... Coño, que ser streamer é complicado. Perdón. Recoiros, que ser streamer é complicado e a ver, Mira, Weltanschauung é Recucho Arten en Gamer alemán. di que... Sí, exacto, o que Perdón. iba a dicir. Sí. Aí está rápido, Íamos pechar con esa reflexión. Adiantóusenos. Pois que non o sei, todas as palabras me parecen galeguizacións de palabras casteláns, porque sinceira é de sincera, chisteira de chistera, quimeira de quimera e randeira de, non sei, de randera. De randera. De persona de rande, non? Randera. Que é de onde eres tú? Claro, que son da Ponte do Rande. Efectivamente, xa me cazaches. Por fin, Brais nos dice Sí. de onde é. Son de debaixo da Ponte de Rande. Ali é onde vivo agora mesmo. Nada, non hai Pois maneira, non hai maneira. Non o sei. É que non sei que significa randeira, o resto sí, así que bueno, por... No, nada, non marco esa. Veña, última oportunidade. Sinceira, marco sinceira. É correcta, sinceira. Estás seguro? É que mira que che dou oportunidades. Dios. Podesme explicar de que palabra castelá ven randeira? Porque fixeches de sinceira, sincera, de chisteira, porque realmente é así, o sea, sinceira non é sinceiro, nin É que me estou chisteira. liando porque hai algúns que son negativas e outras positivas, o sea, é que xa non sei que estaba respondendo pensando cal é a palabra correcta ou cal é a palabra non correcta, o sea, non sei que estou facendo xa. Non o sei. Non sei. Mira, din aquí, randeira e columpio, non si, Esther? Pois si, randeira, bambán, hai un montón de sinónimos, non sei que máis había. Onde está? Perdín. Pero entendo Bambán, que carrandiola, carriola, cinchón, dindán. Ves cuántas tes? E A min cantas gústame... sabes, ti, Verdad? Sabes moitísimas, tía, sempre me Sí. sorprendes. Teño que concentrarme e de repente... Mirar así veme un pouco inspiración. po lado, eu creo que Sí. o mirar po lado cando che ven a inspiración. Debe ser Me unha poño sorpresa. así... Sí. Entro en trance. Claro. A poder así o galego de ti, non? O sea, ven o galego... A sabedoría ven a min. Claro. Chega De Rosalía repente- e logo... Vale. Sí. Ai, Dios mío, Jesús. Bueno, Pois, quen nos pode dicir o resultado deste señor? Porque eu non le vei a conta. Eu creo que foron 4,5 ou 5,5, non sei. Vamos Eu a ver, empecé ben, teño a seu aquí. A de Leme, acertáchela. A de Troncha, non. Non si. Non si, mira, eu nunca digo non si, non sei por que acabo de dicir eso. Bueno, e por que non, Esther, por Eh, que non nos avalía unha compañera túa, non? O sea, un ente. Por Que veña, opinas disso? vamos a dar paso a ese ente que estás moi pesado, que levas todo o rato, e dalle co rato. Vou dimitir. Non son capaz de falar sen dicir rato. Veixo que está levando moi ben. Bueno, hola, quen está aí?
Non hai naide. Hola! Bueno, gustaríame... Hola, ¿qué tal? Sorpresa! Hey, Hola, Bryce. hola, ¿qué tal? A ver, Bryce, eran difíciles, Eran muy difíciles. Complicamos un pouquiño, pero fixéchelo moi ben, a verdade. É super bonito esa voz. É moi maja, É verdad? super chuli. Pues moitas Super grazas, chuchi, moitas como grazas. diría Noelia, super chuchi. A ver, a de Leme, acertáchelo. Que risa máis maja. A de Troncha, pois non acertache. Oh. Do champaña, esa acertáchela tamén. É verdad. A de cara asas, a ver, darémoche medio puntiño porque houve aí É verdade, era eso, medio puntillo. Ai, que bonita. o asento a cara asas. Sí, medio punto. Despois, a da parte da gaita tamén a dixeches ben. A seguinte, que era a de porro tamén a dixeches ben. A xente está desbarrando con quen é a persoa que está falando. A xente está flipando. El que Buah, está está como pasando. Mazinger, tío. Buah, claro, que está como Mazinger e ahora de repente abrese a cámara e é, eu que sei, Touriñán. Hola, Sí. ¿qué tal? Exactamente. Buah, é Mazinger Exactamente. isto, tío. Bueno, perdoas. Sigue. Nada. Despois a dos verbos, a de prou, andiven, verdes e fritín, esa falláchela tamén. Vaya por dentro. As dúas últimas, que eran a do arcén e a da rondeira, tamén as fallaches. Entón, Aprobada estás, porque tes 1, 2, 3, 4, un 5. ai, 4,5 que se redondea a 5. Pero Sí, sí, señor. na avaliación final terías un 5, Brais. Toma. Aprobado, Brais. E sobre todo iso, que o fixaches moi ben. Moitas grazas. Que bonita. Uy, vaya. Hay que avaliar o conxunto de como se expresou Brais ao longo de todo o programa. Quero dicir, aparte de Agora expresarme, el falou moi ben. Quero dicir, eu creo que hai que sumarle 2 puntos á nota final. Sí, señor, grande. Ai. Isto Moitas como grazas, cando, moitas grazas. como cando che subían nota por entregar un traballo. Claro. Non, facer unha Ou por- exposición ou algo Ou así. por ser lelo, que lle daba pena ao profesor, calquera das dúas. Pero ambas as dúas me van. Que saes daqui cun notable. Moitas grazas. Notable. Moi contento. Que ben. Estás contento? Toma, xa vou poñer no currículum. Toma aí. Un 7 no 7 digo eu. Parabéns. Moitas Que grazas. ben. Oh, estou namorada da voz de Alana. Bueno, que se chaman o Lono e Alana, estes bichiños que acaban de entrar. Encanta a voz de Alana, tía. Mira, os monecos os monecos están comprados por Brais, di aquí Nada, Carlos 82. Nada, son datos, amigos, son datos. Por que tendo esta máquina trouxeron a Brais? Que falta facía? Dice, mira, sí. Xa, pues sería bastante mellor o stream comparando con eles, vamos. Xa, é que realmente nada. Estaban eles realmente a entrevista ia ser con eles. O que pasa é que Tú que sabes? chegaron tarde. Que dices? Tú que sabes como iba a ser a entrevista? Bueno, a ver, Esther, porque xa podemos decirlo. Porque a partir de ahora presentaremos os dous o reto do Digo Chueu, sí. Ese era unha sorpresa para todos vós. Sí, é un proxecto no que levamos tempo traballando, de feito fago os guións a Esther do Digo Chueu e por fin o podemos decir, a verdad. E tamén Estamos moi nos contentos. podes comunicar a gran noticia de que acabas de sacar a carreira de Filoloxía Galega. Por iso me estás moitas grazas. ironizando, digo Chueu. Dicir ahora xa en serio que... Chegaches o proxecto de fin de grado, fai nada, aquí sí. No, dame moita rabia cometer erros en galego, porque eu, de verdade, que intento... Ahora vou falar 20 segundos en serio, solamente. Que eu intento cuidar moitísimo a lingua, e sei que moitas veces temos un foco constante en como falamos, pero tamén hai que dicir que para a xente galego falante, que se criou toda a vida falando en galego, pois por sorte ou por desgraza, temos moito... Quero dicir, por desgraza temos moitos castelanismos na nosa lingua, e é moi complicado mudalos dun día para outro.
Entón, pues, bueno, facemos o que podemos e a veces pues, sí que se me escapa silla ou calquera outra cousa, pero, bueno, eu creo que está ben que pouco a pouco vayamos pulindo o galego e eu Claro. esforzo niso, a pesar de que, bueno, hai veces que non me sai, pero, bueno. Aí, esa é a idea. E hai xente que di rato todo o tempo e, sabe, non pasa nada. Non pasa nada. Seguimos, deixamos que sigan andando por Que a rúa. vivan. Sí, Claro. que sigan con vida. Que che iba a decir? Tes algún trazo dialectal? Porque eu non che noto nada. Eu creo que ningún, é un galego Non che estándar. noto nada aquí facendo un diagnóstico. Eu non che noto nada, eu creo que tes un pouco de galegosidade, non, por aquí, pero... Ai, Dios. Que eu sepa, non, é que eu son da zona centro, o sea, na comarca de Santiago non hai trazos dialectais, é simplemente, non sei, únicamente que misturamos o galego mal falado é que non se fala, claro que sí. Ves? Iso é certo, a ver, Pero na praza do Obradoiro vos falades galego, sempre. Non, eu estou de acordo que o galego mal falado é que non se fala, evidentemente, pero, bueno, dentro do que cabe, pois sí que temos que intentar todos, e eu primeiro, sobre todo, mellorar un poquinho a algunhas cousiñas. Porque a xente de antes sí que usaba moitos termos que se usan agora. De feito, a miña bisaboa usaba segunda-feira, Trazo dialectal terça-feira, teno cando cuarta-feira... xogo ao FIFA. Sí, aí teño trazo de tacos, que eu digo máis tacos que palabras. Perdón que te interrumpín, ves, é que non podo ler, porque No, senón... pero tens que ler, é o que tens que facer en Twitch, así. Non digo que hai moitas palabras, que sempre se di que no galego de agora que hai moitas palabras que Brais fala moi rápido, bueno. Sempre se di que no galego de agora hai moitas palabras inventadas e eu non dubido que algunha ao mellor sexa menos coñecida, pero hai moitas palabras que antes si se dicían e joder, que eso, que a xente antes falaba, miña bisaboa, sen ir máis lonxe, que dicía segunda-feira, terça-feira e todo como se refiren en Portugal aos días da semana. Simplemente iso. Vale. Pois mira, agora que falaches de Portugal, que ben me fías os temas. En verdade, porque son moi guionista disto. Como xa rematamos cas preguntas, se queres comentamos algunha cousa máis antes de que marches, pero non se me pode esquecer que temos que anunciar o seguinte invitado, que, bueno, xa anunciamos, pero ímolo volver a anunciar para que quede claro. Todos os mércores non é o reto do Digo Show, é o apuntamento lusófono, así que vai estar xa este mércores con nós Rodrigo Paganelli, que é un rapaz moi simpático portugués, actor, bueno, o sea, digo simpático porque falamos un pouco, pero case non falamos porque a idea é que falemos o mércores. Quero dicir, non sabemos case nada das nosas vidas porque nos imos coñecer os mércores, aquí ás 10 da noite. Así que imos ver quen é este rapaz. Decir que é super famoso. Moito apuntamento lusófono e tal, pero non é unha pena que sendo galega non saiba falar portugués como é debido. Eu acho mesmo. Não é uma vergonha não saber galego, sendo eu português? Ai, é ti que o portugués non me botarías unha man. E tu a mim? Ajudar-me-ias com o galego? Eu teño livre os mércores ás 10 da noite. É unha canle de Twitch toda para min. Mércores? Que é isso? Quarta-feira. Ah, quarta-feira, às 10. Portanto, às 9, em Portugal. Ok, fica combinado. Fantástico. Agora sí que vou poder dicir con xeito o de apuntamento lusófono. Que fago aí? Perdón que pisei o vídeo, que sei que na tele iso é... Ai, non me quere. É horrible. Aburriuse de min. Cala. Non me quere. Ai, Dios mío. Esther, ti estás tendo unha vida complicada, verdade? Tes algo que queiras dicir? Estás pasando mal, verdade, Esther? Non sei que fai ese vídeo aí. Nótase que non... Algo te perturba. Non mentín. Non estás pasando por unha etapa... Estou aprendendo, vale. Son novata nisto. Novata pode ser? Se ti non o sabes, Esther, como comprenderás... Se ti non o sabes despois destas leccións... Claro, o outro portugués é super famoso. Eu vou seguir facendo spam para que vexades. O outro portugués é super famoso, ten 100 e pico mil seguidores en Instagram e é moi guapo, tía, e tiene un nombre super guapo, tío. Rodrigo Paganelli, tío. Eso es como... Eso tiene que llegar solo. Ai, cara, que outro día casi... Non sei se o dixen ben, porque cando estuve no lugar anunciei-te a ti e anunciei no a él. E non sei que dixen. Non sei Rodrigo se Paganelli ou Panini ou non sei que dixen. Puxeme nerviosa a decir o apelido.
Espera, que nos queren comunicar algo. Ah, Que non. pasou? Non, que dixeches ben. Ai, dixeno ben, vale, é que quedei en plan... Que dixen? Si acabo de Dixen decir, así non? dubitativa, porque Paganelli... Isto teño yo que preguntar, porque Paganelli moi portugués non é. Home, eu entendo que é italiano, non o sei. Claro, Haberá moita xente... Non sei. pero igual na súa zona din Paganelli, eu que sei. Claro, el vive na Catedral de Lisboa. Sí, Na plaza da Catedral de Lisboa. Ai, Dios mío. pois sí, parece simpático, a que sí? Ten moitas ganas, casi tanto como a ti. Caramba, ele había de pagar ben, ó. Aí ele houve billete, claro. Para ir do Val, terás tú queixa. Ai, Dios mío. Como te Home, a ver. tratamos aquí? No, a ver, estou encantado. É que é complicado. Brexa de falar portugués. Eu penso Sabes que... A que ver, sabe falalo? Espera, no. Rodrigo Paganelli. tamén. Home, Pero entendo que sí. do Malicia que non sabe falar ben. Supoño, non sei. Pepe. No, Antonio Mosquera. Fala super Ai, ben. coño, é verdad. Ai, perdón, Dios mío. Perdón. Fala que se fora, super ben. Sí que fala moi ben, a verdade. Sí. Eu son o mítico que penso que sei falar e non sei. O sea, eu cando vou a Portugal, eu de feito sempre que viaxo a Portugal, a xente que viaxa comigo pasa super mal. Porque eu penso que é falar galego, pero, sabes, así un pouco. Eu acho que sim, mas non acredito, isto é coisa. Poñerlle así Sí. intención e xa está. Sí, é falar un pouco galego raro e a xente que vai comigo que pasa super mal e di, Brais, fala galego normal ou eu que sei, o que ti vexas, pero non intentes falar portugués se non sabes. Pero eu creo que sí que sei. Eu pesquiso que sim. Hoxe hai, pessoal, un saúdo a acho que xente que sí. está hoxe. Eu creo, Obrigado. Non é acho. Acho que sim, Eu eu acho que sí. sim. Efectivamente. Muito bem. Sim. Pois, se queredes falar mellor portugués que Brais, o mércores ás 10 da noite no Twitch da CRTVG. Dice Foggy, ou como se lea, un saúdo desde Inglaterra. Anda, encántame, digo cho eu, a este stream. Isto será... Como desde Inglaterra? Quen está escribindo? Hai xente galega que nos ve desde Inglaterra, muller. Ai, que me acaba de falar unha amiga miña! Hola, tía! Diana! Ai, Diana! Diana! Xa vou Diana, para casa, tía. vale? Ai, sí, vale. Hola, Diana, que tal? Apelidas e igrexas, porque o seu pai é portugués. Então pode facer ela o apuntamento no sofá, nos mércores tamén. Sí, mira, de feito se falla Rodrigo, Ui, se se pon Estefania, malo. Se nos fala Vale, perdón. o noso compañeiro Rodrigo, ben Diana a facernos o apuntamento lusófono. É o Rodrigo Vázquez da outra beira do Miño. Mas ten un... Penso que Paganelli Ten un non rollo. dixeches. Sí. É que sabes o que pasa? Que aquí na tele, cando nos referimos, é dicir, estábamos falando do tema Twitch e tal, que sí, que empeza Brais, dicimos Brais e referímonos a ti. Pero con Rodrigo Paganelli, Claro, normal. eu sempre digo, o rapaz portugués. Tens que deixar de dicir eso, porque ten nome, o rapaz. Aí ven o portugués do carallo aquí. Jolín, porque se digo Rodrigo, penso no Rodrigo da tele. Eso é certo, claro. Entón, Bueno, Rodrigo Paganelli é moi, sabes? Sabe Eu non vou Paganelli? dicindo por aí Esther Estevez, sabes? vamos a Eu ver, chamo eres polo Esther nome. Estevez. Esther. O sea, pero aí ven, eu que sei, Esther, eu que sei, eu se presento un programa, digo Esther Nada, digo Estevez. eu. Tamén, no, pero a ver, cando presentas un programa, o convidado dice nome e apelidos. Xa, O sea, aí pero para referirte a alguén falando, eu falo na redacción, así, entre Ah, nós. sí, de colegueo. Ben Brais o luns e ben o portugués, o rapaz portugués o mércores. Teño que deixar de facer eso. Claro, igual é un Chámase Rodrigo pouco... Paganelli. Igual non sei ni para que o contas, pero bueno, ves que sí. Bueno, acordouseme agora, nada, pa que quede claro o nome, home. Rodrigo Paganelli, non Paganelli. Paganelli. Mira, por que tanta sorpresa que existen galegofalantes ingleses? Xa, por que tanta sorpresa, Brais Duval? Para empezar, sorprendete ti, eso xa para comezar. E para continuar, pois, home, nós entendemos que isto, pois, non habría xente de fora de Galicia vendo, pois, non sei, porque non nos consideramos tan importantes, pois somos xente humilde e modesta. Pero aledámonos moito, non? De ollar a xente de fora da Galiza e comentar. Moito obrigado. Thank you very much. Aquí aprendemos de todo. Bueno, entón vasnos ver o mércores ou que? Home, Esther, coincide con Malicia Noticias, que por certo aproveito para decir que o Malicia Noticias está moi ben, que a xente nos vexa, Malicia Noticias Pero tú non dixestes o Malicia.
Bueno, a ver, son bromitas, non? Eu entendo que... Ah, Se no, me mañá non queredes- che abren a porta. Ah, no, bueno, pues nada, No. muller. Bueno, eu creo que algo de paro teño que xa coticei un par de... Teño 3 ou 4 anos cotizado. Así que, bueno, mal. Entón non nos podes ver. Pero podes despois conectar con nós. Sí, para quitarnos máis audiencia aínda, seguro que están encantados. Seguro que están encantadísimos. Nada, pero desexarvos o mellor e bueno, xa que estábamos rematando, decir que, bueno, que me alegro moitísimo de que a Galega se fixara en Twitch, que creo que é das únicas cadenas que ten un canal de Twitch, o sea, non hai moitas cadenas que non a teñen, vamos, e creo que faces un traballo maravilloso, non digo cho eu, que sacades moitísimas palabras a reglocero, ou como se diga, que non se saben ou que están en desuso, e bueno, que me Estame alegro dicindo moito. a Diana que me dá clases de portugués en casa. E eso, que sodes moi guais e que faces un gran traballo e que se algún día en Twitch queren facer programas e invertir un pouco en Twitch, pois eu ofrézome, evidentemente, a presentar calquera cousa en Twitch. Vale. Se alguén un xefe da Galega A non ver, está vendo, resumindo, tú ofreceste para cualquera cousa. eu porque a unha xa Para carto cualquier lista da Galega. programa, sea o que sea. Sí, eu mentre xa cartos a min dame igual, eu non teño problema. Confirmo que eliminamos a Cardebrais dos canes facial da porta. Se quere volver ao plató, terá que ir a nado. A nado. A nado! Xa verás ti mañá. Saúdos dende Cando sepan Barcelona. que contei iso. E J. Carlos 82. A ver, tampouco te fíes, porque en Twitch, o sea, eu entendo que esta xente sí que o fai de verdade, pero hai moita xente que che pon saúdo dende Checoslovaquia. E, bueno, Checoslovaquia non, pero saúdo dende É Eslovenia. verdade, e está na Madrid. Catedral de Santiago. Claro, eso non te fíes moito, pero bueno, entendo que aquí a xente é boa xente. Vale, pois Bueno. nada. Moitas gracias, Brais. Sí, iremos marchando, espero que mañá hai que traballar. Sí, hai A ver, aquí indo traballar para cá, exactamente. Efectivamente, é moi tarde xa. Ai, sí. Pois nada, disfruta do teu aprobado. Merecido. Estate atento, porque claro, agora o luns que ven virá outro convidado. A ver quen é o que mellor nota saca. Incluso logo podemos facer aí unha batalla final ou algo, non sei. Podes facer un ranking de... Sí. Non sei como se di ranking en galego, non sei, ranquiño, non sei. De xente xa... Randeira. Randeira, claro, sí, dice, sí, esquío. Nada, eso, pues nada, que moitas grazas por estar aquí. Eso. E decir que, bueno, realmente, Iso. bueno, non histórico, porque xa fixestes o mércores, estreaste o mércores e E eu estás pensaba que ia ser eu. fixadísimo. Sí, estou un pouco fastidiado. Porque... Querías estar tú cos coles tamén, claro. Claro, exactamente. No, pero bueno, eso, que realmente... Saúdos dende o fallado de Brais. Ves, exactamente. Xx, Pablo, está calado. Nada, iso, que está moi ben a iniciativa e desexo vos o mellor e nada máis. Pois moitas gracias. Xa che iremos contando a ver que tal. De momento, eso, recordar que os mércores sempre vai ser a mesma persoa, Rodrigo Paganelli, e os luns non vai ser Brais todos os luns, o próximo luns será outra persoa. Pero se queren que sexa que me avisen, que por caché, o sea, e cobrando, sin problema. Queres volver? Cobrando, sí. Que pesado eres, Dios. Hai que ir ao carto sempre, Esther, hai que ir ao carto. Pero bueno, perdón, que estaba... Brais. Xa non che damos o regalo que che íbamos dar. Como que? está. Que regalo? Boa, sabes que tío, pois podía regalar unha cunca do Digo Chueu. unha cunca. Eu teño... Bueno, non me vou... Veña, acabamos xa. Estou aquí Sí. falando e non acabo. Veña, que a xente quere ir para cá, é verdade. Eso, pois nada. Agora, en serio, veña, deixándonos de coña. O sea, que non somos capaces de falar sin falar de coña. E a xente logo pensa que as cousas que decimos son todas de verdade. Claro. Que, de verdade, moitas grazas por deixar o Malicia hoxe, deixar ese oco. Irreemplazable. Esa cadeira irreemplazable. Veña, Esther, ritmo, va. Viro aquí, que o pasamos moi ben, que espero que tú tamén. Nada, que nós mundo chat, vémonos quen queira, non sei como se fala así a xente esta, pero que nos vemos o mércores ás 10 da noite con Rodrigo Paganelli. Digo chulo. Ala, chao! Brais, marcha. Teño que irme, eu pensei que cerraba a desconexión. A ver, agora despedimos conexión. A ver, vou sair do chat. No, sigue facendo así, sigue.